Damos comezo entonces esta sesión ordenaria do Pleno do Concello convocada para o día de hoxe cos seguintes puntos da orde do día. Primeira, aprobación da ata da sesión plenaria do 27 de maio de 2020. Ten a palabra o portavoz da oposición, se ten menester. Boa tarde. En canto á acta da sesión do 27 de maio, nunha das mocións presentada polo Partido Popular, non apuntei a página, sinto, falábamos de exixirlle ao goberno a retirada da regra de gasto. Non sei se vos acordades, o secretario dixo que iba a facer unha redacción da proposta e dentro da acta non ven nada, simplemente ven plasmada a proposta do PP. E visto que xa se retirou a regra de gasto, pois queremos apuntar o tanto. Perfecto. No. Simplemente era esa puntualización, se pode facer unha puntualización na entrada desta acta, xa queda así, porque xa... Parece que aprobamos con esa puntualización, se incluye en acta, Vale, perfecto. E en canto a do 15 de xuño, nada que... Seguimos, o segundo punto xa é o seguinte. Señor Iglesias, algo facendo? Boas tardes. Por parte do Grupo do Partido Popular non temos ninguna alegación que presentar a acta. Aceptamos a alegación ou que comentou o portavoz do grupo de veciños, se incorporará a acta e damos por aprobadas entonces. Bueno, votamos entonces. Estas dúas actas apróbanse, digamos, por unanimidade. Terceiro punto da orden do día é unha desafectación de 332,57 metros cuadrados dun camiño público que atravesa as parcelas números 795 e 33 da zona de concentración parcelaria de Lamas, en Lamas, Vigo, en Boqueixón. Con data 15 de xuño de 2018, José Luis Anín Magariños presentou unha solicitude de desafectación dun camiño público, dunha corredoira, digamos, que atravesa, o sea, que linda con dúas fincas del, na zona de Lamas, ali na zona de, chamase de o Portal de Ferro. Todo este PN se foi tramitando, ten un informe, digamos, técnico favorable por parte dos servicios urbanísticos do Concello, ten un informe favorable dos servicios jurídicos tamén de aquí do Concello. Entón, a proposta que se fai ao pleno é a seguinte: desafectar do dominio público o camiño que atravesa as parcelas números 795 e 335 da zona de concentración parcelaria de Lamas, Vigo, Boqueixón a Coruña, cunha superficie de 332,57 metros cuadrados e que está identificado coa referencia catastral esta 15012, bueno, que non sigo lendo, sito nas inmediacións dos lugares da Irexe, o Burgo e Outeiro na parroquia de Lamas. O camiño a desafectar está clasificado urbanísticamente como solo rústico de especial protección agropecuaria. Alterada a cualificación xurídica do ben a desafectar, aquela será de ben patrimonial. A valoración económica da parcela resultante desafectada é de 831,43 euros. Segundo, información pública. Someter a información pública o expediente durante un mes a efectos de presentación de reclamacións. O período de información pública do expediente comenzará o día seguinte da publicación do anuncio correspondente no Boletín Oficial da Provincia da Coruña. Se no dito prazo non se presentasen reclamacións, considerarase o camiño definitivamente desafectado do dominio público e procederase coa venda directa da parcela sobrante ao solicitante propietario da parcela colindante. Terceiro, notificación a recursos, acordo do expediente, elevación descriptivo, son dos recursos que se poden interpoñer contra este acordo aquí do Pleno. Ten a palabra o portavoz de veciños. Ben, moitas grazas. Tanto neste punto como no siguiente nos vamos a votar a favor. Somos reticentes a facer desafectacións, pero vemos, vista a circunstancia, aínda que nesta en particular, si é donde penso que é, nunca me imaginaría que houbera ali un camiño, nunca. Pues é que realmente é unha corredoira.
no seu tempo cruzaba a agua que viña do campo da festa, cruzaba por ali, para que despois co tema de cambio de regos e toda esa zona cambiouse. Pero realmente vehículos ou carros ou eso por ali, creo que na vida pasou por ali algún carro. Porque xusto na curva da casa Onde tes o portal de ferro de frente, pois é a esquerda, en vez de seguir hacia, pois nunca repetiría que ali había unha... pois non acordo. Pero ben, o que sí que queremos decir, porque he visto o expediente do siguiente iniciouse no ano 19, o que nos preocupa son os plazos que desde que se solicita unha desafectación que haxa que esperar máis de 2 anos para que se desafecte e aínda non se finalizou o procedimento porque aínda está a exposición pública un mes e basta que haxa algunha alegación, o sea, dilatar tanto os procesos estes administrativos pareceme fora do mundo. Xo dixen cando foi o das cabañas de Pousada, que pasou máis de 2 anos para facer o rollo. Si realmente necesitas algo ou está afecto a alguna actividade económica e solicitas algo nun concello que os trámites administrativos se dilaten tanto, pois moitas veces o que solicitas un ano, o ano seguinte xa se queda obsoleto e xa pasas absolutamente todo a ser. Hai que intentar ser un poquinho máis áxiles na resolución de todos os procedimentos administrativos. Tes toda a razón, porque eu vendo aquí o expediente desde o 8 de marzo que o técnico do auxiliar do urbanismo fixo a valoración económica, digamos, desa prohibición, realmente eu tampouco non vexo por que razón non se levou a cabo. Pois, ora eu sei a razón por que non se levou adiante, porque non por outros motivos. Pero vamos, motivos me refiero ao traballo do administrativo, digamos, ou non só administrativo, non da mellor tanto por parte do mellor da alcaldía como a nivel de secretaría na que había no seu momento. Entón non se agilizaron demasiado estas cousas. Neste caso, entendo que sea normal que votemos todos que apoyemos esta desafectación. E unha seguinte, posiblemente eu a nivel particular non pediría a desafectación, se fose eu propietario daquela finca, pero bueno, eso a persona que a solicita entende que para ela é o mellor, pois nós tampouco por parte nosa tampouco non vamos a poñer a esa desafectación, porque realmente ten 2 fincas e ao final vai ter unha finca, se algún día queres dividilas, a de atrás non ten acceso. Entonces, portavoz do grupo de goberno. Nós recollemos a proposta de Xavier, en canto faremos todo o posible para que estes trámites administrativos se axilicen. Tamén vamos a votar a favor, dado que ambos os dous expedientes contan con informe favorable urbanístico e xurídico, e calquer persona que se sinta perxudicada pois ten aínda a opción de presentar alegacións a estes acordos. Non vamos a ser nós que empoñamos trabas a estes dous particulares pois queren levar a cabo estas 2 desafectacións. Votaremos, polo tanto, a favor. Relatamos igual o do outro expediente ou xa votamos os dous xuntos? Votamos entonces os 2.3 e o 4, que serían esas 2 desafectacións. Votos a favor? Todos. Perfecto. Punto número 5, Plan Municipal de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais. Con data 5 de decembro de 2019 recibiuse neste Concello o borrador do Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais do Concello de Boqueixón. Seguindo as instruccións da Consellería de Medio Rural, con data de 16 de abril de 2020, con registro de saída, solicita un informe preceptivo e vinculante ante a Dirección Xeral da Defensa do Monte. Con data 20 de abril de 2020, recibe o informe preceptivo e vinculante que emite a Dirección Xeral de Defensa do Monte con relación ao Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais do Concello de Boqueixón, acompañado do propio documento do plan e asinado con data toda a 7 de abril de 2020 pola Enxeñeira Técnica Forestal Dona María do Carmen Paz López e polo Enxeñeiro de Montes Don Pablo Albornes Maciñeira. A proposta deste grupo de goberno da alcaldía é a seguinte: aprobar inicialmente o Plan Municipal de Prevención e de Defensa contra os Incendios Forestais do Concello de Boqueixón
asinado con data da 17 de abril de 2020 por a enxeñeira técnica forestal Mari Carmen Paz López. Segundo, someter o dito plan a información pública durante o prazo de 20 días, a contar do seguinte a súa publicación no Boletín Oficial da Provincia da Coruña, a fin de que as persoas que o desexen poidan continuar ou poidan formular as correspondentes alegacións, observacións ou suxestións que estimen oportunas. Publicar o Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Boqueixón na páxina web do Concello de Boqueixón, así como no seu portal de transparencia, quedando así mesmo a disposición do público en xeral nas dependencias da Casa Consistorial do Concello de Boqueixón, en Fortes, en número Boqueixón. O Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Boqueixón será o documento que de referencia aos efectos de que os responsables cumpran con as súas obrigas de xestión de biomasa, conforme ao artigo 21 e no prazo previsto no artigo 22 da lei, non sei que lei é, Lei de Prevención e Defensa de Incendios Forestais de Galicia, antes do 31 de maio de cada ano, exigible na disposición transitoria terceira desa mesma lei. O incumprimento desta obriga poderá dar lugar á execución forzosa de forma subsidiaria polo Concello de Boqueixón e o cargo do obrigado que deberá abonar os custes de xestión sen prejuízo do que resulte do procedimento sancionador. E terceira, aprobación definitiva. No caso de non ter presentada ningunha alegación, observación ou suxestión ao plan inicialmente aprobado no prazo sinalado, o mesmo quedará definitivamente aprobado. Remitíose vos a todos o plan de prevención de incendios no cal están marcadas, digamos, as zonas, os entornos dos núcleos nos cal serían susceptibles deste plan sobre todo de desbroce e limpeza. Ese plan está basado sobre todo no que era no pexón que no seu momento estaba en vigor, que ahora mesmo non está, pero decidimos continuar con ese camino porque realmente eses entornos, eses núcleos realmente son os que máis ou menos son os que existen na realidade, son os que hai que proteger. Cando se este redactado un novo pexón, que esperemos que sexa un prazo máis corto posible de tempo, posiblemente este bastante en consonancia con este plan tamén de prevención que tratamos de aprobar, e por menos ter algo protegidos aos residentes dos núcleos que existían e que siguen existindo aquí no Concello. Ten a palabra o portavoz de veciños. Antes de entrar en materia, gustaríamos saber quen encarga este plan e se ten posto outro Concello. Se vou explicar por que o plan para os concellos, digamos, como Boqueixón, faino directamente a Xunta, creo que o fixo a través de ou foi Seaga, Tragasa, foi a que elaborou o plan, o sea, o plan de prevención para Boqueixón. O concello non supuxo ningún coste este plan. Ben, a segunda pregunta é se realmente ten utilidade. Os vedes de utilidade. Digo porque a prevención de incendios forestais se fala das pranchas de xestión de biomasa de 50 metros cuadrados, elaborar un plan que costa non sei que, que nos costa os contribuintes para pintar 50 metros alrededor de todos os núcleos. Realmente a miña pregunta é directa. Vedes de algunha utilidade? Aparte das referencias catastrais que veñen aí. Non, a parte deso, pouco máis. Total, realmente, a obrigación xa existe, si nós tentiremos, a parte de nós aquí, cando había algún tipo de denuncia, ni vai por modo de alguén nun núcleo que denunciaba por tal finca, aquí, habiendo por normativa, se nos obliga a notificar a todas as fincas dese núcleo, do entorno, que están na mesma situación, que están, digamos, que estén sin limpiar, de verdade que se estuvo facendo hasta o de agora. Había algunha denuncia, pois mira, non é solamente esta finca, se esta do lado, mas esta tamén tan igual, pois hai que notificar a todos os propietarios para que todos se preocupen de facer a limpeza, uns mellor, outros pior, outros que non o fixeron, pero realmente para o Concello isto digamos que é algo que non se exixe, que se nos pode exixir, bueno, digamos que sí, pero vamos, tampouco, e sobre todo sería para que nós se podamos pedir a Xunta que en algunhas zonas que actúe de oficio, que entren eles a fazer limpieza, sin ter que facelo xa directamente o Concello ou subsidiariamente. Porque se ainda estuveran pintadas os alrededores dos núcleos que se falan das casas ailladas, foi coller realmente foi o plan xeral, adaptar o que é isto. Si, a saber, veñen as referencias catastrais, é único, pero tampouco está tan difícil saber as referencias se non tes o plan.
bueno, somos sinceros, no lo llevamos a externos porque nos parece innecesario. no facía falta meter tantos planos facer máis actuación, digamos, a pé de Claro, porque o que nos importa é que haxe xestión de biomasa. para algunhas, digamos, algún tipo de axuda que poida ter o Concello para o nivel de algunhas de medio rural, eso, pues, exíxenos tamén ter este plan de prevención. Entón, por eso faise, realmente é basicamente é por eso, de que para algunhas cousas exíxenos que teñamos un plan de prevención aprobado e tal, ainda que sea, digamos, útil ou deixe de ser útil, pero que E que nos poñámonos a ver este plan de... e non lle vemos utilidade. no, pero basicamente vai suposto ahora para Vamos á lei e xa vemos exactamente Un está mes. plasmado o da lei, onde están os núcleos, xa sabemos. Sí, sí, é que nós estamos, o sea, os expedientes que había de requerimentos de corta e todo eso, pasaban xa nos nosos núcleos, son 50 metros alrededor, non é dicir, pues, non temos, non, hai unha normativa aquí o indica, pues, non facía falta ter ese plan, pero para outras cousas están nos pedindo que teñamos un plan de prevención de incendios municipal aprobado, entón, por eso se aproba, será, Imagino que habrá empresas xa, bueno, vinculadas atrás a que se levan a elaboración destes plans, e digo abertamente, tampouco me preocupa que me eu o sea, eu non tampouco preguntei, vamos, pero a nós, como non nos costa nada, pois, por eso sei tamén se dou para adiante. Bueno, portavoz do Grupo Sí, Popular. bueno, eu quería apuntar precisamente o que acaba de remarcar o alcalde, que o feito de ter aprobado un plan de defensa de incendios forestais, pois seguro que nos facilita ou seguro que nos permite acceder a algún tipo de financiación para o que vai a ser requisito imprescindible, e tendo en conta pois que directamente non lle costou nada ás arcas do Concello, pois vamos a votar a favor da aprobación inicial deste plan. Moi ben, pues entonces votamos esta proposta, este plan. Votos a favor? Votos en contra? Non, e abstencións? Pues ben, 4 abstencións. Ben, aprobamos entonces este plan. Punto número 6. Días de festa local co de carácter retribuído e non recuperable para o ano 2021. Levábamos aquí neste Concello bastantes anos tendo sin modificar os días de festivos locais. Levamos a moitos anos co tema facendo o día de Ascensión festivo, estaba sendo sempre o día de San Vicente. Aquí estamos vendo, non vamos nos anos que levo de alcalde, que realmente o festivo local aquí, o de San Vicente, é un festivo que a xente que faise aquí digamos unha recepción oficial, faise tal para os veciños que queren chegar hasta aquí, entón son sempre 15 ou 20 xubilados aquí de Boqueixón, rapaces ningúns, porque a maior parte nin toman festivos, a xente que traballa en Santiago xa non é festivo, entón realmente é para determinadas xestións, que si os médicos, que si os bancos, que si tal, está todo cerrado, por entón moitas veces está perxudicando incluso a xente daqui do Concello por facer festivo un día que realmente a maior parte dos veciños de Boqueixón non lles vai nin lles ven. Entón decidimos ao mellor facer un festivo, digamos, máis que entorpezca menos aquí a actividade dos veciños. Entón optamos por coller o martes de Entroido, que xa un día, digamos, xa máis festivo, quizás, entón isto fastidia posiblemente menos a nivel de xente, que posiblemente a mí, ao mellor, igual aquí os de Boqueixón non lles guste, pero vamos, no tema do cargo está, digamos, a pena. Entón hai que tomar esta decisión aquí a nivel de actividade para os veciños da parroquia de Boqueixón, que son os que máis posiblemente se sienten afectados. Vai se facer igual unha recepción oficial, a banda que se trae sempre para fazer algo de
e tal, pois vais a facer igual, ou vais tratar de seguir facendo igual dentro do que se poida, se se pode este ano, ou seja, po 2021 se se pode faixe, se non se pode, pois xa non se fai, evidentemente. Entonces, por iso se plantexa facer estes 2 días. Ten a palabra aí o portavoz da oposición, os de veciños de Boqueixón. Nós tiñamos pensado preguntar o do San Vicente, pero xa foi explicado que nos tomou a atención. E en canto a este punto, os 2020 menos 3 son 17 menos 4, 14 anos que levo sendo concelleiro, aínda non atoquei o criterio dos festivos locais. Este ano tampouco. Prometo que cando leve 20 ou 25 anos, pois igual teño un criterio, pero de momento nin no teño eu, nin tampouco o meu grupo ten criterio nos festivos. Si nos chama a atención eso de que si o día do patrón é San Vicente, de que non sexa festivo, pero bueno, nin nos opoñemos nin nos deixamos de opoñer, vamos a externos non temos libertad, nos festivos temos libertad de voto de grupo, e eu por lo menos personalmente voume a externo. Hai razóns a favor e razóns en contra, o sea, e tampouco me parece tan importante. Portavoz do Grupo Popular. Ben, bueno, pois como explicou o alcalde, desde fai xa moito tempo ven sendo o festivo local 22 de xaneiro, día de San Vicente, e bueno, como é un día así que moitas veces cada medio da semana e non é festivo local en ningún outro territorio dos que rodea Boqueixón, bueno, adquirimos un pouco o compromiso de seguir mantendo todos os actos que se facían, a recepción no Concello e os demais actos que se facían para a parroquia de Boqueixón, que é onde está ubicado neste caso a Casa Consistorial. Optamos pois polo martes de Entroido, pois bueno, sabemos que a comarca da Ulla pois ten certa tradición, unha importante tradición na celebración do Entroido, e consideramos que ese día podería ser un día axeitado para establecelo como festivo local. Había outras propostas, incluso fai uns anos tense proposto a festa do día 20 de xaneiro, que é a festa do San Sebastián, do Pico Sacro, pero bueno, ao final os condicionantes van a ser un pouco os mesmos que o do día 22, un día entre semana, un día de inverno, solo para a xente de Boqueixón que realmente non, ao mellor non poden nin disfrutar do día porque non se pode salir da casa. Neste caso se cadra máis importante ter a garantía de que se vayan a poder celebrar estes festivos que non a temos a día de hoxe, porque en Ourense xa se suspenderon as celebracións do Entroido e non saberemos o que vai a pasar para a extensión. Un pouco foron estas as razóns polas que se decidiron estes 2 días. Eu tamén, polo que recordo, Xavier, tampouco houve grandes cambios aquí na elección dos festivos locais. Creo que no, xa, bueno, é un tema. Esperemos que a xente da parroquia de Boqueixón comprenda que seguindo mantendo os actos de celebración que se fan aquí, a recepción, banda, que o alcalde pois acuda ás celebracións religiosas, pois que nadie desta parroquia de Boqueixón se sinta agraviado, que poidan disfrutar outro día, pois ojalá o martes de Entroido, o gallao martes de Entroido, pois poidamos ir correlo por aí, que teño as miñas dudas. Bueno, pues entón procedemos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Aprobase entonces compoñer como días festivos para o 2021 o 16 de febreiro de 2021, que é o martes de Entroido, e o 13 de maio de 2021, que é o xoves da Ascensión. Punto número 7, modificación de crédito, suplemento de crédito 2/2020. Queres explicar ti? Bueno, como queiras. Bueno,
Bueno, co fin de aprobar de cubrir as atencións para as que non existe suficiente consignación orzamentaria no orzamento municipal de 2020 prorrogado, atencións que non poden demorarse até o próximo exercicio, esta alcaldía, conforme ao disposto no artigo 177 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais e nos artigos 35 e seguintes do Real Decreto 500/1990 do 20 de abril, considera necesaria a aprobación do Pleno do Concello do seguinte expediente de modificación de créditos. Son bastantes facturas, entonces porque non as leo ahora todas. De conformidade co que establece o artigo 177 co Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, propoño ao Pleno do Concello que adopte os seguintes acordos. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente 2020/2 de modificación de créditos, suplemento de créditos número 2020/02 no orzamento municipal vixente correspondente ao exercicio económico de 2020, prorrogado. Segundo, expoñer ao público dito expediente durante 15 días hábiles mediante publicación de anuncios no boletín oficial da provincia e nos tabuleiros de anuncios da Casa do Concello e da sede electrónica do Concello. Terceiro, aprobar con carácter definitivo o expediente se contra o mesmo non se presentasen alegacións ou reclamacións durante o período de exposición pública. E cuarto, publicar unha vez aprobada definitivamente a modificación un resumo da mesma a nivel de capítulos no tabuleiro de anuncios da Casa do Concello e da sede electrónica do Concello en o boletín oficial da provincia da Coruña. Doy a palabra primeiro aquí ao portavoz do grupo de goberno para que explique un poquinho esta modificación. Ese suplemento de crédito. Bueno, pois como ben sabedes, o orzamento do Concello de Boqueixo atópase prorrogado. Estamos na coelaboración do orzamento do ano 2020. Xa tivemos unha reunión fai un mes aproximadamente co portavoz da oposición para facerlle un adianto da proposta de orzamentos do ano 2020. E, bueno, debido a unha serie de necesidades de facer frente a unha serie de facturas por importe de 61.524,65 euros, e tendo en conta que a liquidación do orzamento do ano anterior así non lo permite, pois poder facer frente a estes pagos, pois con cargo a ese remanente de tesorería, pois propónse esta modificación de este suplemento de crédito no orzamento de 2020. É unha figura que está contemplada. Temos unha situación referida á liquidación do ano 2019 que así non lo permite, e para que non haxa que facer para que non se demore máis o pago destas facturas, pois por eso procedemos a esta modificación. Nada máis. Ten a palabra o portavoz do grupo de veciños. Entendemos entón que os importes exactos son as facturas. Entendemos que os importes exactos dos suplementos son os importes das facturas que hai que pagar, non? Das adicionais. E entendemos tamén de que os créditos eses que están, os créditos iniciais que están esgotados, non? Exactamente. Vale. Eu tamén o entendo así. Non, digo, estou preguntando porque non... Os créditos iniciais que eran no suposto do ano 19 que se prorrogou para o 2020 eran, por supoñamos neste caso, eran 48.500 euros, e o gasto que hai destas partidas son certo de 1024,65. Entón hai que facer un suplemento de crédito de 61.524,65. Entendo de limpiezas Germania que estaban nos imprevistos. Exactamente. Os acordados de 2019 que vos esquecerades de meter a... Si, a partida de a baixa de Cleofé. Exactamente. Esa sí me acordo de los outros. E a ver, o seguinte son, por un lado, hai Antonio Pena e... As clases de inglés, Sí. por exemplo, esas deberían estar contempladas. Pero é que non se vamos a ver, terían que estar no presuposto incluídas os ingresos que tamén temos do que é da actividade de clase de inglés. Non sei por que da razón no presuposto do 19 non se incluían esas cousas. Entón, agora, neste ano, cando pasa a semana que ven, supoño que teremos rematado o presuposto, isto se regularizará. Nos términos habituais, pois
absternos pola situación extraordinaria que temos e as razóns prefiro facer despois un rogo e explicarme brevemente do que me parece, porque non é de recibo que na situación que estamos no mes, a finales do mes semana, no mes de outubro, estamos sin orzamentos. Non me cabe na cabeza, pero bueno, fago a exposición despois, nos vamos a externos. Moi ben. Entón, procedemos á votación. Os votos a favor? E os son de cada as 4 abstencións, supón. Apróbase, por lo tanto, esta modificación de crédito. Seguidamente pasamos ao que é a parte de control da actuación do goberno. En primeiro lugar, temos un expediente de toma de coñecemento por parte da alcaldía polo que se aproba a liquidación do orzamento municipal correspondente ao exercicio económico de 2019. Por parte da Secretaría de Intervención aprobouse a liquidación, que foi igualmente aprobada por parte da alcaldía. Entonces se vos remitiu totalmente toda a documentación correspondente á conta xeral, ou digo, a liquidación do presuposto do ano 2019. Vendo veces os números xerais, vedes que temos un resultado orzamentario asustado de 652.781,93 euros, que sería o remanente sería do ano 2019, superávit, digamos, presupostario. Digamos, temos un remanente total de tesorería dos últimos anos de 2.963.080 euros. A situación financiera do Concello, á vista dos números, é bastante solvente. Vai nos a permitir, xa que evidentemente agora parece ser que librámonos de que digamos, o Estado se faga cargo dos fondos, dos remanentes que tiñamos os concellos que os tiñamos. Entón, trataremos de, por un lado, invertir, sobre todo o remanente, digamos, do 2019, pois unha parte xa vai para o tema da depuradora que se vai poñer para Servigo de Alesteo, que son 360.000 euros, que é a aportación municipal para esa obra. Entón, realmente xa se van a, digamos, reter do presuposto das partidas ese diñeiro para esa actuación. E logo trataremos de facer, evidentemente, máis proxectos para poder seguir, digamos, invertindo os fondos do aquí do Concello para ese tipo de actuacións. Mandouse justamente toda esa relación de decretos da alcaldía citados entre o 16 de maio de 2020 e o 24 de setembro de 2020, por si algo, para que xa teñanes un control de todo que se estuvo indo aprobando, ou todos os decretos asinados, todas as actuacións que se fixo por parte da alcaldía desde esa data, desde o último pleno. Non houve reparos neste período por parte da Secretaría de Intervención. E lle pasamos ao tema de mocións dos grupos políticos. Hai dúas mocións, unha do Grupo Municipal do Partido Popular e outra do Grupo Municipal de Vecinos de Boqueixón, referidos os dous ao mesmo concepto, que sería solicitando ya ao que a banca a reapertura
das oficinas que teñen en Ledesma por parte de veciños da zona de Ledesma. Se reuniron un montón de firmas para darlle traslado tanto aquí á Corporación Municipal como a entidade a banca, evidentemente a queixa e a solitude de que se reabra esa oficina por parte daqui do Concello. Se remitiu a Delegación de Santiago de a banca a copia de todas esas firmas para que máis facendo constar que tanto, o sea, que se iba a aprobar en pleno a moción tanto do grupo de goberno como do grupo de veciños. A nosa oposición total ao peche desa oficina. Estamos a espera, pero posiblemente despois das conversas que tuvemos con xente de a banca, que a reapertura que non a van a facer, que non van a reabrir esa oficina. Por moitas digamos peticións, firmas ou que aquí haxa onde que é unha oficina, xa era unha sucursal da oficina del Estedo, que é a oficina principal, e que realmente consideran que hai servicio suficiente en Estedo para atender ao personal. Entón, que non eles miran os números, a banca é unha entidade, digamos non, é unha entidade privada, e mira o seu beneficio. Considera que reabrir a oficina de Ponte Ledesma non lle ser rentable, entón que prefiren ao mellor incluso perder clientes e non reabrila. Entón, leemos por parte do portavoz do Grupo Popular esta moción. Moi ben, bueno, non sei se vou na ler porque é moi cortiña. Creo que ven a decir basicamente o mismo que presentou o grupo de veciños. Con motivo da crise sanitaria derivada do Covid-19, a Banca Corporación Bancaria veuse na obriga de pechar ao público as súas oficinas no pasado mes de marzo. Co avance da chamada fase de desescalada foron abrindo ao público as distintas oficinas da banca. No caso de Ledesma, a oficina permanece pechada a pesares de que finalizou o estado de alarma e se está avanzando cara a unha nova normalidade, a conseguinte preocupación nos veciños que habitualmente usaban os servicios desta sucursal. Bueno, hai que decir que esta moción foi presentada o 23 de xullo. As parroquias de Ledesma, Oural, Sucira, Donas, Grés, Cira, San Miguel de Castro, Camanzo, Añobre, Bendaña, Vilar e outras vense directamente afectadas e os seus veciños teñen que facer longas distancias, en moitos casos máis de 15 km, para facer xestións bancarias como pago de recibos ou cobro de pensións. Son as persoas maiores o colectivo máis afectado, xa que son as que máis dificultades presentan no acceso aos servicios bancarios online. Polo exposto, e ante a incertidumbre e desacougo que esta situación está a provocar entre os veciños afectados pola non reapertura desta sucursal bancaria, que afecta a 5 concellos, Boqueixón, Touro, Silleda, Astrada e Vila de Cruces, o Grupo Municipal do Partido Popular no Concello de Boqueixón presenta a seguinte proposta de acordo: solicitar á Banca Corporación Bancaria a reapertura a maior brevidade posible da sucursal en Ponte Ledesma, trasladar este acordo aos concellos de Touro, Vila de Cruces, Silleda e Astrada para que secunden esta petición. Bueno, como ben explicou o alcalde, a día de hoxe, 30 de setembro, a oficina de a banca de Ledesma pois sigue pechada. A decisión supoño que será firme e que haberá moi poucas posibilidades de que se volva a reabrir. Pero eu creo que estamos na obriga, e vos estaredes de acordo tamén, Xavier, de desde o Concello e na medida das nosas posibilidades, e tendo en conta que houve unha serie de veciños que presentaron firmas que presentou polo rexistro a concelleira Mari Carmen Soutullo, pois vémonos na obriga de tomar aquí un acordo e solicitar, primeiro mostrar o noso desacordo polo prexuicio que lle causa a todos estes veciños, sobre todo a xente maior, e solicitar á banca pois que reconsidere esta postura e que mire ou que estudie as posibilidades de manter esta oficina, non sei se todos os días, se algún día a semana, bueno, polo menos que estudie a proposta, tendo en conta que parece firme a súa decisión de pechala. Entonces eu abriría, se queredes, un turno de debate ou que cada un exprese un pouco a súa opinión e chegamos a un consenso e aprobamos o que estimedes oportuno.
sentido, simplemente decir que esperamos a que, porque sabíamos que os veciños estaban recollendo sinaturas, non foi iniciativa de Mari Carmen, Bueno, xa, No, eu xa foi fui iniciativa dos veciños, que base que Mari Carmen usámola de transporte, usaron No, os veciños, prestouse ya, usámolas no, de- eso prestouse xa o comecei a dixen que foi informe aos veciños, o sea, non quixera deixar dous argumentos ou tres, se queredes, de grupo, despois vou dar un argumento personal. En primeiro lugar, consideramos que non podemos resignarnos a perder máis servicios no rural. Non estamos falando de perder competencia, como pode ser noutros servicios. Estamos falando de perder directamente servicios no rural. Porque non é que haxa outra entidade, non doutra... É que quedamos sin servicios. Quedamos hai 3 anos sin servicio en Campo Rapao e agora estamos quedando en Pontevedra. Entonces, dende o noso punto de vista, o que temos é que non resignarnos con eso, facer a queixa en a banca, pero facemos a queixa na Xunta de Galicia, xunto co Concello de Touro e co Concello de Vila de Cruz. É dicir, joder, estades usando unhas cantidades inxentes de cartos públicos para decir de que a xente veña ao rural e por outro estamos consentindo de que as empresas marchen de perder servicios no rural. É incongruente. Se non temos un servicio de transporte decente, se non temos un servicio de internet decente, se non temos servicios financeiros mínimos, xa non digo decentes, sino mínimos, é imposible vivir no rural. E hai que dar un carpetazo encima da mesa, ou creo así, incluso dentro das, porque sí, é unha entidade privada que foi pública e que lla regalamos por 1.000 millóns de euros, que puxemos 8.000 de tal, e que sacou os 1.000 millóns que pagou o primeiro ano foron os que tuvo de beneficios no primeiro ano. O sea, é unha entidade pública que se lle regalou ao sector privado. Pero con independencia deso, non podemos resignarnos a perder servicios no rural, é básico, porque senón cerramos a porta. E por eso digo de que eu usaría as mocións, poñeríame en contacto, porque supoño que Vila de Cruz, o Concello de Touro, están na mesma onda, porque tamén lle afecta. E iría a presentar unha queixa, pois tanto en... non sei como focalizar a queixa, pero sí que deixaría a queixa na Xunta de Galicia, o sea, exixiría a Xunta de Galicia pois que presione de alguna maneira as institucións para que non se perdan servicios no rural. E que se vamos á rentabilidade, tampouco o Movistar vai a poñer fibra no rural, ni nos vai a dar acceso a internet, entonces morremos. Entonces a administración pública ten que garantir uns servicios mínimos, e isto é un servicio mínimo. Estamos falando dun concello que ten 70 ou 90, 70 e algo de kilómetros cuadrados e ten unha entidade nunha esquina do concello, o sea, que quedamos a ermo total. Non podemos consentirlo. E perdóname si me espedo, non é nada contra aquí, pero que non podemos permitirnos isto. E sobre todo en a banca eu entendo de que as oficinas bancarias, e isto é unha apreciación personal, pois que lle quedarán o mellor 10, 15 anos e despois dedicaránse a vender potas como xa venderon no seu día, porque están transmitindo todos os seus esforzos de cara aos servicios a banca electrónica, non? A banca electrónica. Pero temos que ter en conta que temos unha estrutura da poboación a que temos, que é envellecida, que temos un acceso ás novas tecnoloxías moi limitado e unha educación en novas tecnoloxías tamén moi limitado polo xeral, e polo tanto temos que exixir este servicio cando menos momentaneamente. Eu comprendo de que van a cerrar moitas oficinas, non? Será o que nos toque en todos estes anos, pero no rural e tratándose do rural galego, eu creo que hai que ofertar uns servicios mínimos e a administración ten que mollarse, a administración galega ten que mollarse para garantir certos servicios. Entonces eu iría da man, eso si vos parece. Ben, sí. Intervir un momentiño? Sí. A ver, eu creo que neste punto o máis lóxico para presionar dunha forma efectiva é que as dúas se xunten nunha sola. Sí, eu tamén estou totalmente de hemos acordo. falado, eso falábamos. Sí, no, se suponemos, xunten nunha é que sola. maior parte, o sea, na primeira a proposta de acordo son máis ou menos é igual, na seguinte podes tamén falar de notificar a Xunta de Galicia. Por exemplo, Entón, pues eso sí, falamos cos concellos de Boqueix, de Touro e sobre todo Vila de Cruz, que son máis, incluso Silleda tamén pode ter unha publicidade. Sí. É a Estrada, incluso. Sí, ora é Pontevedra e dentro de 2 días será non sei onde hai, en San Miguel de Castro non hai oficina, pero un pouco máis adiante en...
A ver, si che parece, Xavier, facemos unha redacción recollendo un pouco aquí as propostas, mandamos, E trasladamos despois a todos os concellos estes. trasladamos ya aos E concellos. máis, Digo de facer unha certa presión, eu non sei cal pode ser. Bueno, pois algún Consellería de Economía ou Consellería de Facenda, etcétera, vale. non sei. Claro que incluso que diceste, queríamos en que non se habla todos os días, bueno, porque todos os días para hacer na vida, por lo menos unha vez na semana, para dar servicio precisamente a esta xente que non ten forma de acceder. Outra historia é tamén co caixeiro falla, bueno, moitísimo. E que se nos temos que desplazar al Estedo, moitos é o que estamos xa dicindo, iremos a Santiago, non iremos al Estedo. Al Estedo Posiblemente o que se está tratando de conseguir é que a xente tamén pague todo con tarxeta, deixarse de líquido. E no rural, tivese a maior parte da xente que quere ter a súa... Claro, e que hai moita xente, unha franxa de idade que aínda non está por eso. No. E non a vamos poñer agora. Temos que investir en educación financiera. Eso é unha decisión personal miña, pero temos que investir neto. Sí, pero temos esta franxa de edad. Claro, pero esta franxa de edad de 70 a 90 anos, como mellor ainda se manexa, é o que che están dicindo. É que nos agora entonces xa dependemos de outra persona, ou xa trámites que podíamos facer nós, como che di a xente así falando tal, bueno, é que nos ahora xa nos botan fora do mundo. E ten a súa razón. Bueno, pues eso. Bueno, desde, a ver, o que falábamos antes un pouco, o que falaba Xavier das dificultades que hai para vivir no rural. Xa non digo vivir do rural, que son dúas cousas distintas. Pero vivir no rural, bueno, algúns pasos sí que están dando as administracións, concretamente a Xunta de Galicia e o Goberno Central, e non o digo con ningún interés político, porque son de colores distintos, en canto ao tema das telecomunicacións, que sí se están apoiando as compañías para que introduzcan a fibra óptica no rural, pero ben é certo que ten que ser financiada, porque senón a nivel empresarial non veñen aquí porque non lles compensa económicamente. No tema da banca, pois outro tanto do mismo, é dicir... Financiala, se cadra que queda sí. É moi surrealista ter que decir isto, non? Que despois de regalar unha caixa pública que teñas que financiar para que preste o servicio, xa... Por parte do... Bueno, ti ahora pensa, agora ti tes unha conta na banca, ou ten moita pasta, ou senón é que é un desastre, macho. Desaparecen os cartos, pero un santiamén queda sin unha lata, porque vamos, chucho comisión daqui, comisión de... É que eso é animalado tamén, que sepa as comisións que se pasan, que as comisións na banca, Por outra parte, desde o Departamento de Emprego do Concello, bueno, estáse estudiando, houve unha reunión o outro día na que eu estuve presente, para de cara a finais deste ano, principios do ano que ven, bueno, un pouco que na línea no que apuntabas ti, impartir unha serie de cursos que poidan eliminar estas deficiencias que ten a xente do rural, sobre todo no manexo de dispositivos electrónicos, de cara á banca electrónica, de cara a pedir as citas por internet para o médico, esta é unha serie de trámites, non? Manexo de certificado digital, que, bueno, hoxe en día estáse volvendo casi imprescindible para os tempos que vivimos, e sobre todo tendo en conta que con esta crisis sanitaria que estamos vivindo, pois os desplazamientos van a estar limitados cada vez máis. Entonces, que iramos ou non, a tendencia é a eso. Claro, a xente maior, pois cada vez tecnolóxicamente xa non está ao día, e eu son o primeiro en incluirme, que xa me sinto un pouco desfasado con respecto ás novas tecnoloxías, e iso que estou todo o día manejándoas. Entonces, na medida das nosas posibilidades, pois trataremos de ofrecer formación neste sentido, en eso estamos traballando. E despois, o que falábamos, eu, bueno, ofrézcome a redactar unha proposta conxunta, trasladola, negociámosla, trasladámosla tanto aos concellos limítrofes como á banca, como á Xunta de Galicia, se buscaremos a que departamentos, pois, ou a que consellería ou a que dirección xeral, pois ya temos que remitir. Tamén, sí.
podemos E tamén seguir. dentro de a banca ten que haber unha oficina de Defensa do consumidor. defensa do consumidor. Unha entidade financiera e Pois tamén usar. podemos acompañar igual a outra vez o que lle mandamos xa á delegación, o sea, a Santiago cas firmas, o acordo que adotemos aquí, e mandai tamén todo outra vez todo ao defensor do cliente da banca, máis ao defensor do povo, para que se poñan, digamos, que presionen un poquinho máis, a ver se con eso logramos. Tamén na moción podemos facer, eu de poñerlle por menos que por menos abran un día a semana, non sei. No, Non, tampouco, non, eso que como eso sería moi avanzado. non, eso Eso xa decidirán eles. No, exactamente. Por eso que Ahora, non é. é unha cuestión que sí que hai que deixar claro que a alternativa que nos deixan é Lestedo e Vila de Cruces e non son alternativa ninguna nin a outra. No, porque vamos a ver, os que estamos, digamos, do Forte para baixo, bueno, ou sea, do Forte que antes esta zona aquí de Don Pamela para baixo, o Lestedo, bueno, do Vila ainda chega, deixos. Lestedo quedanos cerca, pero da baixo, o sea, de Vila para Ame, que non hai, non. Ou vas a Vila de Cruces. Cara ao Concello das Travas e pasando No, a ponte. a alternativa é Santa Cruz, pero estamos na mesma. A oficina principal desa zona é a Lestedo, non é a Santa Cruz. É a Lestedo. Entón, claro, debían che parar aí. De todas maneiras, Dentro do que se lle redacte para a Xunta hai que facer unha incidencia de que hai 3 anos. Xa Pechou cerran. o Banco Gallego, pechou Santander de Lestedo, o sea que están pechando oficinas. Si, agora vai que aquí vai que é un banco. Xa non estamos falando da competencia, que xa é grave, o de non ter competencia é moi grave. Eso. Pero estamos falando de non ter nada. E non falan que a banca quere tamén comprar o Sabadell. Non sei. Sí, é que comprar os eventos e que tal, non quero. O problema da competencia estamos lo vendo, porque o que falabades agora das comisións é un problema de competencia. Sí, claro. E cada vez hai menos competencia. E iso é un problema para o consumidor. Pero son dous planos. Unha é o da competencia e outra é o de quedarse sin servicios. Claro. E despois de que mentres que está no rural temos o acceso a novas tecnoloxías o que temos, tampouco é tan bo de momento, ahora mismo. bueno, esperemos que eso Ahora, vaya cambiando pouco a pouco, Sí, está en visos de cambiar. Pero de momento estamos perdendo os servicios. Non temos un que está a chegar e o outro é o presencial só perdemos. Non podemos, por eso decía, eu creo, sinceramente creo, que o negocio da banca física, pois quedanlle os anos contados. Creo. É que realmente vamos a ti, o ti agora a cantas veces vas ao banco? En todo o ano. É que realmente antes que prácticamente había que ir casi todos os días ao banco. E hoxe en día, ainda que teñes unha empresa, realmente o banco non necesitas para nada físicamente. Porque arreglas todo vía internet, sea mandar recibos, sea pagos, sea o que sea, non apenas necesitas ir ao banco. Pero claro, nós, pero ti dir a xente agora que teña, eu xa son un vello tamén casi, pero con 60 e pico anos, Eu supoño, se os ingresos tamén se cobran unha comisión. supoño que a banca Tipo que non queres ir. Supoño que a banca terá feito un estudio do que lle supón cerrar a oficina e terá bueno, pois calculado a perda de clientes que lle supón cerrar esa oficina e saberá, bueno, pois terá o seu estudio e ao mellor perdendo cartos ou aforrando personal, pois pechana igualmente E que ademais pechala en plena época Covid, co que supón iso de traslado de xente dunha zona a outra nunha oficina, sí, grande, como a del Estedo, pero que non aumentou en persoal, entendo, non? É que realmente foi... Que non aumentou en medios, é dicir, a xente espera fora. Se estuvo pechada porque estaban en reformas, fixaron unhas reformas para reaperturala, pero, o sea, debeu ser desde decembro, creo que se día estar pechada. No, Ou... estivo pechada cando houve confinamento. Pero se estuvo antes, xa estaba antes pechada. Eu creo que sí, No. Porque houve fixaron reformas. Sí, atendían daquela maneira, pero atendían. Unha empresa que faga un peche dun servicio esencial en pleno confinamento debía estar sancionada. Eso pronto está polas administracións públicas, porque o que realmente está facendo é mandando a xente de un lado a outro, de paseo. O sea, debía estar sancionado. Eso ten unha historia. A historia é o despedimento de personas. No, sí, é o de cerrar
cerrala. Todo. E entonces O sea, viron eliminar gastos. Non sei na moción que se redacte, bueno, no escrito que se redacte tal, se tamén se lle pode incluir o que di Iván, que hai xente se ten que desplazar nesta temporada, todo. e as condicións en que están os clientes esperando en Lestedo, porque espérase na calle, hai 15-20 personas na calle, porque claro, tes que entrar dun en un ou de dous en dous, dependendo do personal que te poida atender, estás esperando na calle. Co que iso comporta que, bueno, as distancias, falase co veciño, a grito pelado, a xente que vai pola acera non sabe se está na cola, se está esperando. Facemos unha moción con todas as consideracións para que preparámosla mañá preparámosla, pasamos para ver se vos parece acorde ao que faramos hoxe e presentamos e mandámola. Entendo que esta moción non se deixa sobre a mesa. Non, aprobamos a moción, pero redactámola despois con todas as Aspectos prácticos de poner el acta. Con independencia del texto, el acuerdo que se adopta por unanimidad, con independencia del texto, es solicitar, me refiero a la parte resolutiva, solicitar a la corporación la reapertura de la sucursal, solicitar a los concellos de Toro, Vila de Cruces, Silleda, Estrada adhesión a esta solicitud de reapertura, trasladar este acuerdo a banca y trasladar este acuerdo a Xunta de Galicia. Luego le dais la redacción, pero digo, para que pueda quedar una constancia. Perfecto. Sí, porque despois os puntos que leven os razonamentos por os que lle pedimos exigimos a reapertura, pois facemos despois máis tarde, temos as Perfecto, por unanimidad entendo, non? Sí. Agora había outra moción do Grupo Popular relativa a instar ao Goberno de España a non apropiar os recursos das entidades locais. Agora mesmo creo que xa eso xa quedou, digamos, desfasado, todo xa podíamos retiramos esta moción e xa non entramos a valorar. Parece vos? Entón, pasamos xa ao turno de rogos e preguntas. Un rogo con algunhas consideracións. Decir de antemán que dende o noso grupo o que tentamos e creo que se nota no ton que mantemos nestes plenos é de intentar o máis posible pola época, polas condicionantes que nos tocou de vivir, de facer unha aportación e de ser útiles e de non axudar a crisparnos aquí a vir a botar bilis. Creo que non axudan nada. Pero sí que queremos facer unhas consideracións para que tomen nota e depois si queren respondan algo. Tendo en conta que nestes últimos meses se cepillou o Plan Xeral de Ordenación Municipal, que levamos sin un pleno ordinario desde o mes de maio, de que non hai orzamentos, de que despois de que non haxa pleno ordinario desde o mes de maio temos unha moción do centro de día que xa foi tomada en Vedra, tivemos un acordo e non veu a pleno. Temos información polos medios de comunicación que deste Concello non se foi á reunión de transporte da semana pasada. Non ir á reunión. Non temos esa, despois bueno, si, vale, perfecto, sí. É unha prensa, non, no rollo, non minto. que non se fose, bueno, sí, sigue. Mano Viñali que non se fora. Temos, e despois Ángela vai a facer unha referencia, temos queixas de veciños neste caso concretamente del Estedo, de que non funciona o internet e que teñen un grave problema para poder atender as tareas dos rapaces na casa, e non estamos falando dunha casa illada, estamos falando do núcleo rural de Ramil,
do Ramil Novo, para entendernos, da zona da cooperativa, que teñen problemas para acceder a internet. Visto todos estes condicionantes, é difícil non cabrearse, moi difícil non cabrearse, non? E entonces o que solicitamos do Concello de Boquerixón, do Concello non, do equipo de goberno, é un pouco de diligencia nestes temas. Dixémosvos ao principio, e vamos a seguir mantendo así, que neste mandato as nosas prioridades eran os servizos sociais, na situación que estamos con máis interese que nunca, e eso incluiría o do centro de día, que levamos especificamente no noso programa electoral, o tema do transporte público con Santiago, que é fundamental, e nos tempos que estamos é moito máis fundamental, e os temas das novas tecnoloxías, do acceso ás novas tecnoloxías e da educación en novas tecnoloxías a toda a poboación. Parécenos fundamental, moito máis que asfaltar pistas, pero moitísimo máis. E entonces aí sí que vamos a ser realmente intransixentes, non? E vamos a loitar por isto. E o que decía, despois do relatorio que lles fixen, e sin ter explicacións de moitas das cousas que nos parece moi grave, nos vamos a deixar un plazo agora. Se non se convocan plenos e se sacan acordos, porque a sensación que nós temos é de que isto está paralizado. Digo, pero con honestidade, non? Temos esa sensación. Se non, en 2-3 meses, pois empezaremos a convocar os plenos para traer os debates importantes deste Concello. E xa lle digo, non queremos generar crispación dentro desto e queremos manter un tono razonable. Vístelo hoxe que prácticamente nos grandes, despois podemos ter diferencias nos orzamentos, por exemplo, podemos ter diferenzas, pero na defensa dos servicios públicos creo que vamos os dous grupos no mesmo camiño, e entonces temos que facer algo, non é só falar, temos que intentar facer algo, nada máis. E con isto voume, porque vai facer preguntas Mari Carmen e máis Ángela, e se sentan aquí todos. Bueno, boa tarde. Eu antes de comezar coa exposición e coas cuestións e rogos, quería facer, xa que son médico, estou vendo as cousas como as estou vendo desde dentro e desde fora, porque son cidadán tamén, pois quería facer unha defensa da atención primaria dende a miña perspectiva, non? Nesta época de COVID, post-COVID, pero aínda estamos co virus, hai unha denostación da atención primaria dicindo que, bueno, que as actuacións son por vía telefónica. As actuacións fanse por esa vía porque a administración así o dixo, non? Entonces a realización da consulta presencial faise nos casos nos que é menester e nos que é imprescindible facelo e nos que é necesario. Entón, eu penso que a atención primaria é a base do noso sistema público sanitario e, polo tanto, débese defender como ten que ser, non só con verbas como fago eu nestos intres, senón con cartos, con dotación presupostaria que exixen os médicos desde fai moitos anos, xa pre-COVID, as distintas sociedades científicas de atención primaria exixían máis, digamos, máis presupostos, máis orzamento para este ámbito e moito máis nestos intres, non? Entón, eu creo que é básico unha atención primaria forte para que non se sature todo. A atención primaria nestos intres está totalmente desbordada, porque ademais de ver os casos COVID, ve outros moitos casos, patoloxías crónicas, seguimentos, consultas telefónicas, consultas domiciliarias, urxencias, e todo iso implica tempo que non temos, e todo iso implica gastos, implica custes, implica ahora nestos intres EPIs, e implica que
se dote, que é necesario máis presuposto para dotar de medios tanto humanos, que é imprescindible, como materiais. Últimamente, nos últimos días, estáse dicindo que non hai médicos. É unha verdade a medias. Non hai persoal sanitario, é unha verdade a medias. Non hai o persoal sanitario suficiente. Que implica iso? E por qué? É dicir, hai que ir ao meollo da cuestión. Por que non hai? Pois non hai porque moitos decidiron irse para outras partes de España ou para fora de España buscando outro futuro para eles moito máis bo, non? Moita xente se non se foi é por outras causas, pero non porque vexa aquí un futuro magnífico, senón porque, bueno, ten outras cuestións e a raíz diso quedase, non? Pero para que todo o sistema perviva, sexa un sistema público, completamente público, é imprescindible que a base, que teóricamente somos nós, e todo o mundo di que somos a base do sistema, a porta de entrada, eso todo está claro, pero ademais de dicilo, hai que facer algo, non? E iso é, pois, dotalo, como dixen antes, dos medios imprescindibles. Bueno, despois desta introducción, vou a, xa que estamos co virus, vou a facer algunhas cuestións sobre este tema, non? Non sei se hai algún protocolo no noso Concello de desinfección dos centros de saúde, farmacias, cemiterios, tanatorios, escolas unitarias, polideportivo, etc. Non sei se hai algún protocolo propio, é dicir, se hai un protocolo ou se fixo, bueno, sen ningún tipo de, digamos, de estipulación, non? Digo máis que nada porque, bueno, eu creo que esos puntos son puntos sensíveis, non? Son puntos importantes que hai que ter desinfectado cada X tempo. Non só no confinamento, senón moito máis agora que a xente pois anda polas rúas e é onde hai máis risco. Eu creo que máis risco hai nestes intres que cando a xente estaba nas súas casas, non? A parte diso, de se hai algún protocolo propio, se reforzou a limpeza e desinfección dos contedores e se reforzou a limpeza das escolas. Por que digo iso? Porque hai un protocolo que di que os baños das escolas teñen que limparse cada X, decir, varias veces ao día. Entón, digamos, a miña dúbida é como se fai, se xa estaban as traballadoras municipais saturadas de traballo de limpeza, como se fai nestos intres. Polo tanto, se reforzou iso con máis persoal, etc. E, aparte disto, noutros concellos, polo que estou vendo eu, dotouse de dispensadores de xel hidroalcohólico de pé a certos, bueno, pues ao centro de saúde, a distintos establecementos, por exemplo, bares, restaurantes, tanatorio, por exemplo, para que non se toque, decir, que se dispensa por, digamos, coa presión do pé, non? Se dotou de mamparas algún, decir, cos 15.000 euros que, digamos, que tiñamos presupostado para iso, se dotou de mamparas algún sitio, por exemplo, Concello, etc. Eu creo que son básicos, é dicir, para facer fronte a este virus é básico distancia, é básico as mascarillas, pantallas incluso, pero máis básico as mascarillas, o xel, e, bueno, que se cumpra todo isto, non? Entonces, a miña primeira cuestión era esa, non? A parte da reflexión inicial era esta, decir, que xa era un protocolo e se está facendo un reforzo na limpeza de certos puntos, non? Vamos, o protocolo adaptouse o protocolo que está que nos foi remitido por parte da Xunta en conformidade de Cafegán, foi o protocolo que se está utilizando aquí a nivel do Concello para determinados lugares como son as unitarias, de acordo coas profesoras co CRA, neste caso coa dirección do CRA, se lles facilita todo o material necesario a elas para ao largo da mañán facer elas a desinfección pertinente, e por as tardes se van o personal do Concello, as limpadoras, a fazer a limpieza xeral de desinfección total máis completa. Pero
Pois, de iso foi totalmente de acordo co, o sea, entre o Boqueixón Medra, tanto en Vedra como en Boqueixón se fai do mesmo sistema. Facilitamos o material o suficiente para eles facer o que é a desinfección ao largo de na baña, que creo que agora mesmo tamén se rebaixou un pouquiño as exixencias en canto a limpeza, digamos, dos baños, creo que non sei se antes eran 3 veces a mañán, Sí. porque son 2, entón as maestras se comprometeron a facelo elas polas mañás, pois que o Concello xa para traballar do Concello se fixen a desinfección completa que é o que se exixía. Entonces, ese é o que se está facendo. Despois, a nivel, por exemplo, aquí do CPI, exixixe a empresa, que houve un principio uns problemas en canto a limpeza, que non estaba a limpeza, que quedaron fazer unha limpeza sobre todo xeral importante antes de empezar o curso, que non foi a limpeza xeral que fixeron, pois non foi unha limpeza xeral, nin foi limpeza nin foi xeral. Entonces, tuveron que facer uns esforzos en canto a adaptar un poquinho para poñer iso en bo uso e, evidentemente, agora co tema da desinfección tuveron que poñer unha persona polas mañás para facer a desinfección de todos os baños, das portas, de todas as instalacións 2 ou 3 veces ao largo da mañán. Iso sí que está, evidentemente, supónos ao Concello maior presuposto, maior gasto, pero estáse facendo así, conseguiu, o sea, para cumprir, digamos, un poquinho, porque o colexio do CPI é realmente onde máis alumnos se está xontando, entón se está facendo eso. A escola infantil municipal, pois fíxese unha serie de reformas, se creouse unha zona sucia para evitar, o sea, para que os rapaces cando chegan, pois deixen ali as súas chaquetas, os seus calzados, todo eso, para que cando vez que entren para dentro, pois que digamos que van con roupa, digamos, limpia. Entón, ten que nas aulas realmente están como se fosen zonas burbuxa, na que os rapaces por de tal hora non se relacionan, máis a profesora que lle corresponde están nunhas aulas, non hai relación, digamos, entre el grupo. Entón, trátase tratando de que os protocolos que están marcados, digamos, por tanto, por sanidade como por educación, que se vayan, digamos, cumprindo a rajatabla. Pois, como se trata de evitar que haxa problemas ou infeccións ou contagios que non son os desexados. De momento, polo que sabemos, non temos ningún tipo de incidencia a nivel de COVID nos colexios, entón agardamos seguir así que os protocolos funcionan. En caso de que haxa algún tipo de, digamos, de contagio en algunha aula, o que temos é un convenio nas unitarias é cunha empresa de desinfección para que se faga unha desinfección xa xeral desa nas unitarias. Por exemplo, que hai un rapaz que sale con tal, pois é chamar a empresa, xa unha empresa especializada para que faga a desinfección completa deso xa, pois, nesa tarde, para fazer unha desinfección completa para que non haxa, porque nós ao mellor o personal do Concello, pois sigamos ao mellor para ter unha desinfección desas que se precisa, pois igual non está facendo. Entón, temos un convenio cunha empresa, aparte que é de Vedra, de Santa Cruz, para fazer esa desinfección no momento que se solicite por parte das profesoras. O tema da limpeza e desinfección de contenedores, fixose algún tipo de reforma? Fixose no seu momento, agora mesmo non se fixo porque realmente, vamos, non se está facendo unha limpeza de contenedores como se fixo a limpeza xeral, agora mesmo non se está facendo. Si tampouco non queremos, digamos, ao mellor necesario, porque estábamos facendo os traballadores do Concello pois ir a desinfectar polas tardes ou tal, a todos os contenedores, pero non sei. Sería porque moita xente no seu momento que dicían que os contenedores debían quedar abertos, tampouco a topa aberta, non sei se realmente é así, porque realmente ti levas a basura, tapas, levas un guante ou dous guantes, pois se a casa levas as máis útil, pero bueno. En canto ao transporte, sobre este tema, sobre o transporte escolar, digamos, Iso, non sei, depois, a nivel de eso, en principio todos os autobuses teñen que ter a súa teñen que ir acompañantes, e os rapaces se van, polo que eu sei, cada rapaz ten un asiento asignado, non sei, desde o primeiro día, os pequenos que foi cando empezaron, e teñen un asiento asignado para tal, solamente van en asientos compartidos e son irmãos, e tal, senón realmente cada un ten o seu asiento, non se van a rezar, cando realmente ao final vanse, pero bueno, son cousas que están así e hai que facelas así, vamos, digamos, que ese tipo son cousas, digamos, eu entendo que poden ser un pouco incongruentes, porque realmente non con autobús, que distancia vas a reservar, vas a estar a distancias de outro, pero bueno.
A normativa di que eso hai que facer así, e están facendo así, e penso que van cumplindo con... En canto ao que lle comentaba antes dos dispensadores de pé de A ver, xel hidroalcohólico. vamos a ver, no centro de saúde aquí do Forte, que é da Xunta, entón aí non lles facilitamos nada, porque realmente eles son os que teñen que encargarse de todo aquí neste caso. Nosotros o que temos agora en marcha é conseguir poñer dispensadores nos locales sociales que van a empezar a usar agora a nivel de gimnasia e todo eso, si poñer un dispensador de xel de pé, que posiblemente algúns desaparezcan, bueno, pero eso é igual, nós temos que tratar de ter o noso material. Mentre non nos chegan os de pé para ter pulsador co pé, pois deixouse os de mau, para que se encarren algo nos damos o xel. E depois tamén as persoas que usan os locales se comprometen un pouquiño a tratar de respetar as distancias e ter digamos un pouquiño de sentido a hora de utilización dos locales. Touro, por exemplo, doulle unha cada establecemento comercial un dispositivo de pé, tal, bueno, non sei se realmente Touro son 100 locales comerciales, os dispensadores van sobre 250 euros. Son, bueno, pois que sea necesario. En algún lugar non teñen capacidade para poñeles un tal, pero normalmente creemos que os nosos fondos serán para usar nos locales sociales, aquí cando veía para o Concello, no Centro de Saúde del Estedo. Que no tanatorio, por exemplo. Bueno, no tanatorio tamén se deberían poñeres, porque é un servicio que cobrarán a quen lle vai, porque xa lle vai pouca xente. Podeselle decir tamén... Sí, no, eu que ás veces que fun aí os últimos teño ali encima do mostrador o tal, pero realmente tampouco se hai que poñer tampouco non hai por un tampouco non pasa nada, pero se nós temos aquí en Boqueixón 150 locales e poñemos un dispensador de pé a cada un. A ver, eu digo especificamente o tema do tanatorio, porque, bueno, houve queixas de veciños da limpeza de... Bueno, eu, na última vez que fun ali, realmente a limpeza non era, o sea, estaba, digamos que decente. Os baños non cheiraba, a última vez que fun, os baños estaban limpios, estaba todo dentro. Que pode ser, hai veces que posiblemente anteriormente non estuve así, pero porque eu chamei a atención, porque non se fixase a desinfección, digamos, creo que dun día para outro, entón eu que fun ali pola mañá me comentaron este método, chamei ao jefe, mira, isto non é así, limpieza, eu a nivel xeral dos baños estaba máis ou menos ben, pero mira, hai que xa se me sente desde entón, joder, a mediodía, cando a xente, o amigo vai a comer, ou que non vaya, porque a persona que está aí atendendo, pois que diga a xente, mira, só é un momentinho para facer unha limpieza de unha xera, unha desinfección total, e creo que así o fixo. Todo realmente, pois eu creo que é a forma, digamos, un poquinho de tratar de presionarlle a empresa e exigirlle tamén as cousas. O xera así que ali o tiña, pero mellor é ter un sitio onde co pé pistas e botas un pouco non tens que andar tocando nada. Bueno, pois eso trataremos de ou se non ponen eles, a ver se teremos que poñer nós, pero ter un bo servicio. Ben, outra cuestión, vou tamén facer unha breve introducción sobre ela, é sobre o plan de ordenación. No 2006 frustrouse o primeiro plan, en maio deste ano, o último plan que se aprobou no 2015, non? Polo tanto, dúas tentativas frustradas. O plan, como é ben coñecido, digamos que se anulou o 25 de maio deste ano polo Tribunal Supremo, cando previamente o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia había paralizado dito plan. Dende o 25 de maio hasta a data de hoxe hai algún novo proxecto, estáse facendo algo, quen se encarga da súa redacción, que modificacións se van a facer con respecto ao pexón do 2015 e cando máis ou menos teñen pensado que pode estar rematada a súa redacción. Moitas preguntas. A ver, o plan de 2015 e a anulación do plan de 2015 non é realmente non se anulou porque houvese, digamos, o contido do plan fose malo, que non fose de acordo á normativa. O plan anulouse porque un informe do Ministerio de Telecomunicacións
que se había solicitado no seu momento estaba incorporado cunha lei anterior que se aprobou, esa lei aprobouse no 2000, digamos en setembro que foi do 2014, e a hora da aprobación definitiva dese plan non por parte nin da Xunta nin de quen fixo o plan nin do Concello se deron en conta de que tiña que haber solicitado un novo informe adaptado á lei que estaba en vigor nese momento, que era do 2014. Entón, Telefónica recorriu e, o sea, ao final deronlle razón, despois de 5 anos, deronlle razón a Telefónica. E consideramos que o plan porque todo é mellorable o plan non era un plan que xa aquí a nivel de veciños estaba máis ou menos xa funcionando bastante ben. Todo realmente o que vamos a tratar de fazer é presentar, ou se está facendo xa elaborando un avance dese plan basado, digamos, mayoritariamente nese plan que estuvo funcionando 5 anos e no momento que teñamos ese avance dese plan presentalo para pedir en base a eso todos os informes sectoriais que hai que pedir, todo eso preparado para, digamos, nun plazo de 2 anos tratar de ter un plan, digamos, non digo aprobado definitivamente, pero xa un plan para que a xente poida velo, poida facer as súas alegacións e poida facer todo eso. Mentras tanto, a nivel de, como estamos agora, a normativa municipal son unhas normas subsidiarias de planeamento, que son do ano 96. Entón, nesas normas subsidiarias de planeamento hai determinadas cuestións que vamos a tratar de facilitar un pouquinho, digamos, a hora dos veciños poder facer determinadas obras. Obras me refiero a peche, sobre todo a nivel de alineacións, porque ahora nas normas subsidiarias unha vía de terceira, que son a maior parte das que temos nos concellos municipales, mándache as alineacións a 7,5 metros. Entón, vamos a tratar de facer unha modificación puntual deses puntos, solamente desde ese punto de canto a alineacións, para adaptarnos ao que estaba metido no pexón, que son 5 metros na vía de terceira e 4 metros na vía de cuarta categoría, para que se hai que, no momento que se aprobe un pexón xa, que o que fixe agora, se unha persona fixe un peche, pois que o faga, digamos, a distancia que normalmente que se estaba, digamos, tendo máis ou menos todos en serie, ou todos xa en considero que eran 5 metros do medio da pista, ou un e medio desde a lista exterior, que sería as dúas, ou sea, 5 metros do medio ou un e medio desde a lista exterior para poder fazer un peche. Entón, eso, en principio, pode estar moi tarde, nun ano debería estar feita esa modificación, que non la vai sería un trámite bastante, digamos, fácil, porque é solamente facer unha modificación pequena. Entón, realmente parece que nun plazo dun ano que se podería ter ese feito. Entón, así se está informando a xente, como a xente pregunta para o tema de peches, dixen, se faz agora, pois tens que facer un peche a 7,5 metros. Entón, algún día, se podes esperar, pois facémolo, pois esperar a que vais a facer isto. E o pexón, o avance vais a presentar tan pronto podamos, cando estea feito o avance para presentar, pois se vos vai a informar para que sepades o que se está facendo, e contase a directora xeral do urbanismo dinos que nun plazo de 2 anos debería estar, pois llámolle 3 anos que poida estar un plan xeral, digamos, aprobado, sempre cando as alegacións que presenten sean as mínimas e que haxa, digamos, un pouco de acordo entre todos. E aparte disso, o custo que vai a supoñer para as arcas do noso concello, máis ou menos? Vamos a tratar de conseguir que sean o mínimo posible, que evidentemente agora nadie se fai responsable de algúns erros que se cometeron nesa tramitación. Se a Xunta, que tamén aprobou un plan que, digamos, que tiña que haber visto que esa lei, o sea, ese informe non estaba adecuado á normativa, se o Concello que aprobou tamén eso tal, por o medio subdisudios tamén tiñen que haber sumido, isto non é falta isto, a empresa que fixa a tramitación toda, pois tamén tiña que haber visto. Entón, a quen lle pedimos agora todas as responsabilidades? Entón, vamos a tratar de conseguir que o coste sea o mínimo posible, que a Xunta, porque agora nos pexóns actuais ten que haber digamos, os planos son un voo, ese voo, esas fotos, ten despois plasmalas sobre plano. Entonces,
se ese trámite o conseguimos que o asuma directamente a Xunta, porque o voo debe andar sobre 40.000 euros que fan o estudio todo o tema do voo e todos, se a Consellería de Infraestructuras ten convenios con determinados datos, ten iso feito, pois realmente xa nos evitaría Quer dicir que ese se non, coste. se non se fai cargo a 200.000 Xunta, euros. teríamos que facelo... 200.000 euros. Un plan xeral novo. Si a Xunta se fai cargo do que nos dixo a directora xeral, pois poñemos ese a mitade. 100.000 euros. Ben, outra... Independentemente de quen sea a empresa que o faga, Xa. non se trata de... Pero vai ser a mesma. Hai que velo. Hai que ver. Si fracasou 6 veces, a sétima malo será. A ver, eu entendo que, pero realmente esa última non foi un fracaso, non foi un fracaso, foi... É unha cuestión de amor propio para quen redacte, claro, poder redactar o que vou querer. Bueno, É un reto hasta persoal. bueno, pues eso. Outra cuestión. Cando vai ser a próxima reunión do padroado da Fundación Pedro Pérez? Porque teóricamente teríamos que tela relativo xa fai tempo. A ver se pode ser cando para a semana podría ser. Toma o señor secretario posesión como secretario da fundación e posiblemente a ver se podemos, se para a semana que ven podemos ir tamén velo xa Claro, rematados. estábamos pendentes de todo iso, dos mobles aínda daquela No, época. eso vamos, se podemos imos ver. Faltaba un tema de mamparas e dos baños e realmente están xa para o sea, para ver de meter a Aguilaro, vamos. A mí tamén me interesa verlos cando vayades. No, pois eso se para a semana que ven se podemos tal, trataremos de facelos. Penso que como van gustar, vamos, aos que os van gustar. Son pisos. Vamos, son de 70 metros, sí, creo que sí. Dúas habitacións, dous baños, cociña e un salón grandecho, son os dous iguales. Amueblados, con todo. Bueno, 500 euros para cada un para alquilar. Bueno, despois tamén na reunión ese tempo que trataba de ver si alquilan o sea, se poñen, digamos, unha axencia para que os alquile ou os alquilamos directamente a fundación ou como queremos facer eso. Eso temos a tratar Si se pode facer directamente. Entendo que se podería, porque facer un contrato e alquilar, vamos, pero... E a quen se pode alquilar, pois o único que será a nivel xeral que se pode alquilar, porque non imos poñer ninguna cláusula, digamos, bueno, calquera. Bueno, algunha cláusula hai que poñer. Xa, pero xero, pois digo, no, esta tipo de xente non, estudiantes non, realmente en Lestedo ao mío hai demanda de alquileres. Si hai demanda E en Lestedo sí. de aluguer social, non sei como está, poderíase poñer ese día o Concello que paga os servicios sociais o que pagan a fundación. Digo, se hai necesidade de alugueiros sociais, non sei se hai, non? Home, preguntamos a Ana, pero creo que non hai o mío, non hai nada. Como a fundación do Concello ten pisos, o normal é que os alquile o Concello, o sea, que pasen os cartos de un lado para outro, para becas, pero igual que o Concello lle tería que alquilar no modelo social a unha empresa, tamén pode poñer os outros libres. Ben, outra cuestión. Esta se me poden respostar por escrito, porque seguro que non saben todos os puntos, non? Cales foron e están sendo as actuacións que se levan a cabo polo Obradoiro de Emprego Ulla, Boqueixón Tourovedra 2019 no noso Concello? É dicir, cales son as actuacións que se levan a cabo? Se poden respostar por escrito a esta? En canto Xavi fixo a introducción sobre esta cuestión, en canto a
hoxe saía nos xornais ao malestar que hai en Santiago na comarca polo convenio do transporte metropolitano. Que nos pode contar disto? Corresponde, sobre todo, respondendo ao que dixo antes Xavier. A reunión non foi presencial, a reunión foi, digamos, virtual. Houve 2 ou 3 concellos que non temos entrado na plataforma. Eu vi a noticia. Sí, que tuve media hora antes. Todo o tempo que, según deu haber a reunión, nós non demos entrado no enlace que nos puxo o Movilidade, chamando e tal, pero non houve forma, non houve nin para o Dubra, nin nós non demos entrado nesa reunión. Eu teño a ata do que se tratou, teño a mandar unha ao día seguinte, pero nós non demos entrado, mandaron un convenio a estudiar, que hai que facer algunhas alegacións hasta agora o 6 de outubro. Teño iso. Sí. Teño aquí mandar. Pero non depois mandaron tamén a información do como que dían o transporte, que iso hecho pasar por WhatsApp, é un enlace, paso un enlace por WhatsApp para ver como quedan todas as líneas, as novas líneas que quedan aquí en Buquexón, tanto de Lázara, porque aquí ahora as líneas que había Lázara e Mosquera xuntouse, presentáronse en UTE, eran os únicos que se presentaron, entón deron ya a UTE o servicio de transporte que ven que cruza Buquexón, o sea, desde Touro ou de Vila de Cruces, calquera os euros son desa UTE. Siguen todas as empresas, Lázara sigue facendo a súa ruta, Mosquera sigue facendo as súas. Aumentaron algo de horarios, pero horarios que realmente tamén considero que non son os horarios que as empresas saben que é así. Mas ben disminuíron. Non, van a aumentar horarios, aumentan horarios. Para que me repoñen o horario, digamos, para vir de Santiago para aquí, ás 9 ou ás 10 da noite, porque aí rapazes que estudian e salen esa hora, están de tarde. Non, aí o último que hai para vir para aquí é ás 7:30 Entón, estamos volvendo, seguindo que as empresas están de acordo en que hai moitos horarios que poñen que non teñen ningún tipo de demanda, que non hai demanda, todos que fagan outro tipo de, outros horarios, pero non é como está complicada con mobilidade, xente moi cuadriculada tamén, E a nos puxeron, o Lázara puxo un pola mañán que ven de Santiago, sai de Santiago ás 8:10, entón para a escola de Quián, que foi unha demanda que mandamos de que atendese, porque hai moita xente que ven para Quián, para tal, e non tiñan nin transporte, entón de repente veña unha liña que si poden estar a 9 da mañán ou a hora que tal, en Seguro, entón realmente eso aí sí que conseguimos, pero depois outras máis cousas non, están pedindo moito, o de Lázara, me dixo, temos tantos horarios, moitos horarios, e son horarios que repetidos ao largo da tarde que non sirven para nada, cando realmente porque son horarios que non son atraentes porque non son útiles para a xente. A liña que pasa por Lestedo, de momento, como é unha liña, digamos, de largo recorrido, ese momento que está a final de ano non sai ainda a adjudicación nin co horario vai a ter, ese de momento ainda está pendiente. Sigo. A ver que máis era, a ver como era. Era sobre o transporte metropolitano, que nos contara un pouquinho sobre iso. Evidentemente, teño que ler ben a ata do que trataron, pero eu vi máis ben pola prensa do que sobre todo, as queixas que hai, por un lado, hoxe, por exemplo, Ames pon que está de acordo con moitas das cousas, pero que di que a Xunta aquí asumeu as súas ideas. Bueno, pero asumiríaxe, joder, pero se che viñeron ben, para que pasa que protesta? Pois queres quedarte e levarte digamos, o meite, bueno, joder, pois si, te vais, tampouco non é así, hai cousas que atenderon e benefician a todos os usuarios, joder, pois dalle, pois mira, moi ben, a idea foi miña, pero está ben, aplicaste, bueno, pois está, joder, hai moitas liñas que son a imposibilidade de adaptar todo o que se pedía, porque eu tuve nas reunións, tanto Teo como Ames pedían determinadas cousas que eran moi, incluso Vedra máis Teo, bueno, hai cousas que son bastante complicadas de asumir,
todos os transportes teñen que chegar a Santiago. Tiñan que facer líneas... Pode funcionar en puntos como a do metro, non? Digo eu, e iso non nadie o faz, non? De facer puntos inter e dali salir cada cuarto de hora. Porque realmente posiblemente salise máis rentable facer autobús, digamos, sentar por un de Vedra e de Poqueixón, pois nas chegar a Susana e facer recorridos máis ou un recorrido de distintos horarios para tratar de facer e chegar ali, porque é o que vai autobús que vai sair a Susana para Santiago, pois que vai se vai completo, despois os de Marroz ou os de Madrid queixanse, porque non collen eles, pero vamos, pero tratar de facer máis horarios e máis O Xovane que pasa por Vedra, que fai todo o recorrido de Vedra, pois cadra podía parar na Susana e aproveitar o... Digo, ese, o Lázaro é igual, tampouco ten por que entrar en Santiago se pode parar na Susana. Digo, se houbera a concepción de metropolitano e de metro, non? De puntos de interconexión, bueno, como hai en todos os lados, incluso co tren. Bueno, pero pode... É que parece que todo ten que ir á calle da Rosa e tampouco é así. Si, non veremos agora cando abran a estación aquí en baixo, a ver como salen dai todos os autobuses que salen todos a mesma hora por un mesmo sitio, todos juntos. E nós temos que intentar aproveitar o transporte público, o transporte municipal de Santiago, intentar de alguma forma beneficiarnos dele. Pois xa non estamos beneficiando, non? A liña que baixa de Mosquera, que hai unha que vai por dentro, por Loureira, ou incluso que é outra que tamén que vai por Codeso, chega ahora mesmo en Santiago, os institutos están entrando ás 8:15, maior parte, por un Pontevedra empeza ás 8:15, tal. Entonces, Mosquera está chegando a Santiago ás 8:30. Entonces, si pideu a mobilidade que, porque a empresa non tiña problema ningún en salir media, ou sea, 20 ou 25 minutos antes para chegar a Santiago a hora que para que os rapazes cheguen. Entón, se fixo escritos a mobilidade para que se modifiquen ese horario, porque beneficia aos rapazes todos que chegan por o tema dos horarios do instituto. Entón, tamén se presentou xa no primeiro día de clase, porque foi cando me vin os horarios, mandaron os horarios estes e mandaron casi o primeiro día de clase, porque hasta daquela había líneas que non sabía se iban a funcionar, se non iban a funcionar, porque a xente queixaba de que a línea que ven de Lázara, que vai para Santiago ás 3 da tarde, pasa por Segunda ás 3 da tarde, sei que se podía 2:30 de aí de Ledesma, que mentre houve o confinamento, ou sea, hasta agora non había, pero xa o día, xa empezou a funcionar xa na semana pasada. Si, xa empezou, xa funcionou xa normal, porque facía falta para lavar para a xente para Santiago, entón sí que xa funciona, sí que xa estaba funcionando. Entón, dentro do que nós estamos facendo peticións, seguimos pedindo a mobilidade para que determinadas mellores, a que non nos atenderon foi sobre todo na dun autobús de volta, unha hora, digamos, máis ás 9:30 ou 10 da noite, para que os rapaces que salen de nocturno que poidan vir para casa. Sigo, entón. Sí. Ben, esta cuestión é sobre a parroquia de Donas. Algún veciño de Donas mandou un escrito e se me deixa leo. Los vecinos de Donas siguen reclamando el alcantarillado. En el siglo XXI, este es un servicio básico y primordial para los habitantes de cualquier concello, por muy pocos que sean. Este concello ha tenido un amago de llevar a cabo este servicio, pero no se le ha visto decisión ni demasiado interés en hacerlo, ya que el proyecto pretendía ubicar la estación de bombeo en un lugar inadecuado, en medio de las viviendas, a sabiendas de que alguien no estaría de acuerdo con esta ubicación, con lo cual ya tuvieron la disculpa para no realizar dicha obra. Como así ha sido, si hubiese interés, se habría reunido a los vecinos y sobre el terreno ver las alternativas posibles, expropiar si fuese necesario y llevar a cabo la obra con el consenso de todos. Creemos que precisamente la parroquia de Donas debería estar equipada con este servicio, puesto que por su parte baja discurre el regato Valpedre, en cuya desembocadura están las bombas de captación de agua para suministro a todas las viviendas del concello, susceptible de recibir algún derrame de los pozos de los vecinos o empresas de esta parroquia, con la consiguiente contaminación del agua para uso doméstico.
Entón, digamos que os veciños de Donas o que piden, digamos, é algo lógico, non? Piden que se lle dé un servicio básico, estamos solicitando que non pechen sucursais bancarias, que non depende moito de nós, si podemos presionar para que non pechen, e isto depende directamente de nós, non? Así como se fan noutros sitios, Donas que está na páxina web municipal como a parroquia máis pequena de Galicia, ten as Burgas, ten outras cousas, non? É dicir, ten moitas cousas por ver, pois o lóxico sería que se dote deste servicio básico, non? Non sei que me pode dicir sobre isto. Ou que nos poden dicir sobre isto. En Donas, os veciños todos van por libre. Entonces, pero o Concello está para centrar sí, pero, e reunir consensos. Vamos a ver, hai que tratar de facer unha, digamos, tratouse a facer unha depuradora ou sea, unha fosa ou unha depuradora para un bombeo para darlle utilidade a maior parte das casas que non son moitas, pero aí son 5 ou 6 casas, pero non fai falta, digamos, para 6 casas hai que facer 2 bombeos e máis unha fosa. Bueno, 3 bombeos máis unha fosa. Porque non hai forma de chegar, porque un non lle deixa cruzar por a súa finca ao outro. O outro non ven aquí, non, eu aquí non a quero. E o Concello como intermediario non pode reunirse con todos ali e dicir, pois mira, que alternativas propoñen? Estuvemos aí un día ali o señor San Juan Maseu, e pouco máis hai leña entre os veciños, porta con porta. Entón, mira, hai veces que a mellor non reunir a nadie, porque canto así se está na súa casa, non pelea con nadie. Pois estadísticamente debería ser a parroquia máis fácil de poñer de acordo, non? Mira, as dúas casas que están para a parte de arriba teñen que bombear, porque para abaixo non lle deixan pasar. Entón, son dos bombeos que teñen que ir para arriba. Si abaixo de todo, onde eran as Burgas, ali non cabía, deixaba o Juan o de Donas onde puñera da proda abaixo, pero eu dali tampouco sei que non sei o sitio tal, porque ten demasiado cerca tamén do punto de captación de agua, de que, bueno, realmente é unha fosa para esos veciños que hai ali, ahora mesmo realmente tampouco non debería verter nada, pero tamén había que pasar por un camiño que vai ali a esta zona non é un camiño, digamos, público, pasa por a finca de Charo. Entón, nós para poder instalar algo hai que ter un acceso público. Entón, falábase de poñer ali a fosa, ali un bombeo, facer un bombeo ali entre a casa de Charo máis a de Vitoriano, ali, pero non fazer un bombeo, outro bombeo, sei que si outro bombeo para poñer a fosa onde se vai poñer, onde vai poñer o Juan a súa, que é aquí na esquina abaixo, ali vindo hacia Sucir, ali á izquierda, ali naquele triángulo que ten ali. Ali todo este agua de Galicia poñería a fosa para ele. Entón, facendo unha fosa, digamos, que puxera o Concello, pois ali sería o ideal para todos, pero son 3 bombeos. Pero os de abaixo non quixeron ali a fosa, o bombeo, porque tamén cheira. Todo mundo cheira, entón, mira, pois non... Cando hai follón entre uns e outros, pois non vale, non... E aparte, Charo se ten bombeo, ten unha fosa para ela, para a súa casa, que tampouco non tiña interese, o sea, ela non se opuxo en nada, pero non tiña interese en conectar, dixo que non enganchaba, porque xa tiña o seu servicio, tiña o... Ben, entón que non tiña. E os outros non querían... Como resumo, non hai ningún proxecto, entón? Non, agora mesmo non. E nin hai visos tampouco? Que se poñen todos de acordo. Pero non fai falta ter un circo, se poñen ali todos de acordo, pero é que digan como queren facelo. E nós depois facemos así co técnico, o proxecto onde poñémoslo aquí, ben, pero que de acordo de todos, eso é imposible. E iso que son poucos, non? É familiares, a maior parte son familiares. Eso entonces... Ben,
Antes comentaba usted das burgas, non? A auga das burgas é pública ou ten dono? É dicir, é de uso público ou é privativo de alguén? Tenas, a burga. son, digamos, a nivel de Agua de Galicia están registradas a nome dunha empresa. Está a nome dunha empresa. E quen é a empresa? Garcilva. Entón é ben Privativas. privativo. Digamos, digamos estando o sallo nunha propiedade que é o aproveitamento é persoal desa empresa. Sí, va, pero temos a auga saile vai por ali abaixo, vai por río e non temos, o sea, pode aproveitar, pero non se está aproveitando, pero realmente ali verten, van por un rego e van por o río, non hai... Claro, porque se fose pública podería se decentar aquelo, podría ser un sitio de... Pero aquilo está todo privado, está todo un fico, tanto os que había arriba, onde se iba a coller agua, entón, como a outra de abaixo. Creo que nestos intres se está a facer a canalización da auga cara que arriba, non? pideu autorización, a Agua de Galicia autorizoulle a unha parte dese aproveitamento de subilo para que quere subir, bombealo. É dicir, que hai licencia para que... Agua de Galicia autorizoulle, sí. Legalmente poderíase... O sea, non a pode sacar, non pode levar toda a agua para arriba, pero unha parte podería bombeala e poñer digamos, un piso que poñer ali no seu apartamento, vamos ali nunha fonte que teña por ali, vamos, que Legalmente sí que podería facer. Aguas autoriza allí. Pero agora xa é ao lado arriba do puente, ali un piso tanto, non? Pero esa auga das burgas tamén, sí. E ó, a la calle, se te vai a buscar ali. Pero ten un chorro ali e bota moito máis que abaixo. Entón, o pozo que dixeron, sale por explotación para arriba. Está botando continuamente para arriba. Xa. Entón, puxeronlle un choio e marcha por río. Bueno, hai momentos que ola aquilo ali, esa beira do puente ali, aquilo é hostia. Sulfurosas. E vai xente, eu sei que hai xente que vai buscar arriba, que se puxeron un caño. Porque cada baixo, o que bota un fío con a Claro, ponta da corriente. bota... Sí. Non bota nada, o andar ali vai botar menos. Ben, tamén pola zona comentaron que un día se picou a tubaxe de auga e que estuveron unhas horas sin auga. E entendo que o abastecemento de auga é público, non? É dicir, o abastecemento de auga que hai ali é público. A ver, que se picou... Na finca que hai en fronte da igrexa parroquial, sí. Había aí sí, unha canalización, sí. Fixeron unha canalización e picaron... Sí, porque vai agua municipal por ali hacia... Sí. Ese, digamos, eso foi alguén do Concello que arranxou iso? Non, foi a empresa que fai a arreglados a avería, se pasou pasa a cuenta a quen causou a avería, neste caso. Ben, entonces as obras de canalización de auga que se están a facer ali contan con licencia municipal. Tanto como de canalización pasou unha tubería, vamos, por o rego, vamos. Pero por rego está feito. Sí. Non, entón. Bueno, non. E outra dúbida, a finca que está en fronte da igrexa parroquial e a casa que hai ali, entendo que era a casa de algún crego, non? Iso é público ou é de alguén? Arzobispado. É do arzobispado. É do arzobispado. Vale. Que agora mesmo que está limpiando, desplazando ali o caso para que non está o concello por todo o lado, sí, pero vamos, que non é a crear do arzobispado. Vale. Dona, xa rematei, agora vou con Pousada. Bueno, quero agradecerlle personalmente a limpeza que se fixo, a limpeza de viais, por segunda e por terceira vez. Creo que foron 3 veces limpar ali. Porque a primeira vez limpouse así daquele xeito e a terceira foi a vencida, non? Tamén lle quero agradecer personalmente a limpeza do lavadoiro do campo despois de tanto tempo. Adiós ao señor San Juan que se encargou de que a xente traballase. A San Juan tamén, que se limpou porque aquilo estaba en moi malas condicións, non? E a xente da zona dixo que nunca tan ben se limpara, que xa non recordan aquilo que se limpara tanto. Pero bueno, por insistencia miña non foi, Non. Ben,
Sobre isto último, sobre o lavadoiro e a praciña que hai na parte alta, o que lle comentaba vostede, propoñíalle que para o plan POS deste ano ou para os próximos que se pensasen en adecentar un pouquiño aquilo, porque o lavadoiro aquel, a pesar de que os lavadoiros están moi denostados, aquel lavadoiro úsase. É dos poucos da parroquia de Pousada que se usa. Úsase para fregar mantas e despois ven xente na época de verán que úsao para ir por agua, non? Entón, eu creo que sería unha boa idea, ademais é a zona céntrica de Pousada, pois adecentar un pouco aquela zona, non? Ben, outra cuestión, saben que sobre a limpeza da finca que foi de Gondare, ora é dun banco, entrou un escrito por rexistro de entrada, non sei se lle deron mandamos tamén saída ao banco. Saída ao banco, xa se notificou. E teñen algunha resposta? De momento non recibimos ninguna comunicación. Habrá que reiterar, se non vos habrá que empezar hai que fazer o expediente de execución subsidiaria e pasarlle costas. E ben, e a outra finca que... A de Ogader, notificamos que hai 4 do Ogader que están con esa situación, notificamos as 3 e confirmaronme a semana pasada que están agora admitindo os proxectos todos e van empezar por un de vocation. É o que me dixeron. Empezan por unha, pero siguen despois co... Eu son 4 ou 5 que lle pedín aquí en vocation, pero que empecen por as nosas, as outras que... Vale. Outra felicitación, e tampouco vou nos felicitar máis, porque senón son moitas, non? Outra felicitación sería polo inicio das obras do aglomerado da pista de Campo Rapado, que vai cara a Casa da Cultura. Pero por outra parte, dicirías cando empeza o asfaltado da pista que vai dende a igrexa de Pousada a C960. É unha pista que ten bastante fochanca. Vamos a ver, ahora empezou a empresa J. Mauri, que ficouse dos 4 lotes que había de obras do posto do 2019, dúas a mellor oferta foi a de J. Mauri, que foi a que empezou agora, e as outras dúas a mellor oferta foi de Oviga. Se pedimos a Oviga que por lo menos, se non pode ser todas, pero por os que viñese empezar, é que nos fixese esa, esa máis a que vai de Rubio a Zaramacedo. Son as dúas que realmente ahora mismo creo que están as que están máis estropeadas, e quedou de vir canto antes esa facer esa xa, de que depois as outras que ten que se pode deixar para non son sin tantos, pero esa sí. Que esa pista ten moito tránsito. Entonces, e cada vez máis polo... Estamos encima deles para que fagan, pero a ver si... E outro punto, e xa remato con isto, o parque infantil da Silveira está en bastante malas funcións, entón habría que facer algún proxecto. De momento hai un proxecto que sería para o 16 do mes que ven, desde de outubro. Porque a casa que hai, a casa infantil está non está collida. Non está. E co mismo non sabemos quen a atou, vamos con alambriños. É que se non caía. Xa, pero Xa. A profesora nos di que se non está, como se fixo agora, fomos ali a recollemos, retirámola, porque eso non vale para reparar, non vale para arreglar. Eso hai que sacámoslo dali e xa se vai a tratar de poñer outra. Ora vais a cubrir ese parque infantil, mas tamén se vai cubrir o parque infantil del Estedo, si, cúbrese. Non se cerra, cúbrese. Xa, cúbrese. Vai se tratar tamén de cubrir o acceso á escola infantil, tamén xa as escaleiras tamén deixalas cobertas, para que así tamén que haxa un pouco máis de menos que se teñan menos exposto da chuvia aos rapazes. Esa entonces, agora mesmo hai un proxecto que están ejecutándose, que son o parque da escola infantil del Estedo, da unitaria del Estedo, máis o parque da escola de Campo Rapado. E temos previsto, se o interventor nos permite, co remanente que temos, tamén cubrir o parque a unitaria que queda, que é o de Sergude, e tratar de botarlle o que é o caucho que teñen así os
Entonces, pues, en vez de el sacalos e meterlle pues, o continuado, o sea, o que vai completo todo proyectado ese enteiro para que sea, aparte se fai un campo por se hai un cacho que está sin el. Sí, para que non saian zonas. Porque senón Exactamente. salta unha zona, salta Claro, outra. entonces tratar de Xa, meterlle todos. A ver se a intervención non o permiten, vais a facer con cargo a estes ao remanente de tesorería do aos Gazanova, depois tratar. 300.000 euros, non? Dicir, son 600.000, pero 300.000 menos. Non creo, home, eses dous, a cubrición deses dous parques son 40 e algo mil euros. Entonces non nos queda moito. Entón deberíamos ter a marxen para facer algunhas melloras máis tamén importantes para todos os outros, as outras obras. Pois pola miña parte nada máis. Si, canto máis rápido, mellor. Encende iso. Pola miña parte, sí que se insista na limpeza do tanatorio, porque a verdade é que cada vez que hai algún difunto hai que lixarse. O mellor agora, non digo que xa Eu no último que estuve, aparte preocupeime de eliminar ben os baños, e vin que estaban decentes, e que decente, eu fun o de cando a de León, e fun o sábado foi o sábado pola mañá, si. Limpios, non olían mal, estaban, foi cando comentaron o tema de que non desinfectaran, entón chamei ao jefe, mira, pasa isto, e que ti coes e mandate o tipo que por menos, se vai de xente todo o tempo, pois eso, dille que salga un pouco, que lle diga, e que se encarga de desinfectar un poquinho todo aquilo, porque non poden estar o día anterior ou máis o do seguinte, sin haber unha labor, digamos, de desinfección un poquinho dos espacios. Porque ti sabes que si queixas, Sí. incluso meteron por registro e todo. Sí, que se de outro lado. Exactamente, é unha empresa privada que ademais está se cobrando moi pouco e polo menos o mínimo que o faga. Despois non sabemos por que motivo agora non recibimos puntualmente as actas de xunta de goberno como as recibíamos antes. No, antes cada 15 días había unha xunta de goberno e recibíamos as actas, agora non. Tarda moito en chegar, ao mellor chegan 4 ou 5 xuntas. Falo con Raquel, pero tiña entendido que chegaban. Últimamente non están chegando conforme chegan. A ver, non hubo xuntas de goberno durante o confinamento, non as houbo, pero entón agora, desde que se terminou o confinamento, cada 15 días sí que se está vendo, non? Non, porque tamén estuvo o señor secretario de medio de vacacións e posto unha semana confinado, entonces non houve un mes que non houve xunta de goberno. E logo hubo un caso de COVID, entón suspendeuse a xunta de goberno. Exactamente. É dicir, levamos tempo sin elas. A persona que se contratou para turismo, para tener o turismo hasta decembro, tuvo un contacto familiar que quedou positivo, entonces fixo tamén ele a súa analítica un martes e deu positivo, entonces ainda non volveu, leva 5 semanas, porque cando iba a andar de alta coñeu unha neumonía, tuvo que ingresar no hospital, tuvo 2 ou 3 semanas no hospital e agora o médico de cabeceira non lle deu a alta, así que aquí fixo así aquí non as houve. En circunstancias normales non a reciben, avisen, porque a infección é mandalas. De acordo. Siguen debendo, síguense debendo os dous grupos, os cartos que se nos tiñan que dar as asignacións económicas, desde xa fai 2 anos. Sí. A que é debido, vamos a recibir pronto. Teño que fazer a proposta, eu pago, eu mando pagar, así que para ti pagar non sei depois xa. Que eu saiba non hai ningún problema, que decir, non me chegou o expediente, tampouco me chegue e se resolve. Presentar solicitude de cobrar, pero está ben. Entendo que hai que justificar os gastos para poder cobrar. Claro, E, a ver, é porque é que primeiro é mellor ter os cartos, depois os gastaremos e depois xa justificamos.
sí que vai, sí que está. É a última base dos orzamentos. Sí, pois non facíamos asignacións cada trimestre, pedíamos a justificación ao final ya, pero facíamos un pago a conta. Damoslle unha volta, pero bueno, deixámoslo resolto. Justificar antes non nos pagades justificar Porque- antes de recibir os cartos porque non somos ustedes. O sea, temos os cartos ese que non temos nós. Non vamos a adiantar os cartos que non temos. Podemos facer agora o sea, a liquidación deste ano ou de citar o ano pasado tamén, e depois así justificamos e depois antes de acabar, o sea, antes de decembro ou así, justificar todos o que haxe que justificar. Xa justificábamos ao final do ano antes da asignación do primeiro trimestre, se non tiñamos justificado o ano pasado, se non se facía o pago Do seguinte, claro. do trimestre. E se non, pues, Vale, bueno, damoslle unha volta e o deixamos resolto. Vale, outra é hai algún proxecto para o acondicionamento do campo do Río de Pontevedra. Dixo, se nos cabía O campo do... Río. Ese sí, a ver, sí, pero vamos, o conocimiento é Red Natura, Patrimonio Natural. Entón, moitas veces é mellor que non ter nada nesas zonas porque o que se permiten facer máis nada é todas. Está previsto, nas obras son creo que son 6 pasares que están un pouco fundidos, recuperados e poñeros a soltura. Entonces, pídenos que retiremos toda a zaorra que se botou por aí, é normal que ali non haxa zaorra, e botar terra vegetal. E imos pola beira da migorada toda a borda do río, pois vaise meter, chapear aquilo con pedra para que quede un poquinho máis rústico tanto. E vaise facer tamén un acceso desde a entrada á dereita, ali por debaixo dos portapos, tamén así empedrado para poder acceder, digamos, ao campo do río un poquinho tal. E pois tamén se trata de plantar uns cuantos árboles ali, uns árboles que se presten para o sitio, non olmos nin algarrobos ou algo que sea un árbol que non teña moitos fillos, que non se... Só unha dúda, se me dixes, Carmen. O palco aquel que hai... O palco Está ben tirar cousas, pero que ten que partir de alguén a iniciativa. Igual que se pediron firmas, firmaron todos para decir, non, porque despois faz algo... No, pero bueno, iso terás que falar... Que os veciños, eu plantexara ao mesmo que está o presidente da Asociación de Veciños, falamos con ele, e se eles fan unha asamblea, entre os veciños se acordan de tirar ese mamotreto, pois o normal é nós pedimos autorización a Agua Solar. Se non revestilo un pouco, Eu realmente ali o mellor é tiralo, sacalo dali, sacalo dali. Ali a idea é sacalo dali, porque non... Agora mismo non ten uso ningún tampouco. No. No seu momento mellor, pero non ten uso ningún. É que, joder, dentro dun orden aquilo aí nese sitio nunca quedou, nunca foi veuse aí un sitio para facer ese pago aí. Sí. No, sí, eu estou neso do... igual que o baixo de Desterro, o castigo aquí o ilegal non clasifica. O baixo... O Casa dos Enanos. A casa dos enanos. No. Vamos, eu entendo que son cousas distintas, o que é, joder, ali o do campo do río, realmente, cando fixeron, pois, ben, debeu quedar a cabeza fervendo que non quen deixou fazer, que fixo aquilo ali. Porque cantos anos hai que se fixo ese palco aí? Moitos. Eu creo que só para dizer. Seguido non, pero 40, polo menos 40, sí, Sí que fai. Sí. Eu cando vim para aquí tamén estaba feito, sí. Eso foron dous no final. Bueno, pois,
plantexo así, ahora, e posiblemente eso teria, igual temos que fazer un algo para poder derrubalo, pero supoño que habrá, é que non sei, nin se patrimonio se nos dirá que poñer algunha outra para tirar. Pero vamos, outro saber. Eu primeiro falar aí cos veciños, pero comentar a ver se hai se xente está con tirado, pois por nós tirámoslo. Plantexalo, dáselles E mira, mira, vamos vamos, tirar. Se non hai moito temos para tirar, temos ese, máis temos o de Lamas. Tamén queren que se tire. O de Lamas tamén aquí está ali no medio. Que era o palco vello, pero claro, ahora está de espadas ao campo da festa. Bueno, outra cousa, sí, seguimos. Outra cousa que queríamos se poderamos velo, o proxecto de Beira Rúa del Estedo, da Beira Rúa de, de Ledesma. O sea, o paso pioneiro. A senda pioneira. E non pedir. Eu non o teño. Eu non, porque eso non é hora porque municipal, pero eu consigo así. Os vídeos exactamente así vemos, que nunca Fixeronse máis cousas das que viñan no proxecto, Sí? Sí. Bueno, pero, a ver, nos decimos tú porque si que houve xente que nos dixo que viramos o proxecto e que, bueno, que lle interesaría saber como estaba feito, non? A ver, como parte da corporación que somos, pois, sí que nos gustaría verlo, bueno. E nada, esta é unha pregunta que non queremos que vos parezca mal, comentáronlo tamén algúns veciños. Os libros estos que se editaron en Ponte Ledesma, que había libros no Concello, con que fin se repartían a todos, se lle dá que sería con 20, que non sei se ao mellor están, que estiveran en todas as bibliotecas ou casas culturais, que se lle deran a algunha persoa que ven visitar o Concello. Así se está facendo, Vale, por eso, pues, nada, era simplemente eso, preguntar porque nos preguntaron se nos sabíamos algo, era un principio de... Nos, o sea, a editorial que os fixo tiños ali un montón de libros en stock, e dixo, non sei se o queríamos, o nós, non me... Sí, está ben, que escolleron o Concello, está ben. Foi gratis ou por un precio módico? Un precio módico. Gratis non hai. Creo que só me parece que eran a 2 euros o libro. Precio moi módico, entón. Sí, entón vos deron, porque non querían ser, ali non os querían, entón... Sí, vexo ben que escolleron o Concello. Pois nada máis. A xente de Ledesma e outros entornos que sei, vexo, está por preguntar se teñen o libro, e moita xente di, non, xa temos o libro, pero que non temos, diga, mira, dasi libro que non hai problema ningún, pero os libros nós non os queremos tampouco para nada. Están na biblioteca, están no, xa de todo por... Pois era eso. Vale, nada máis. Boas noites. Eu vou ser breve. Nada, despois de todo o que se dixo aquí, simplemente manifestar que estamos de acordo con o que vostedes dixeron de que é moi necesario aumentar a capacidade de internet no rural, porque sí que é verdad que nos últimos meses, debido a esta situación, os veciños están moi preocupados por como funciona a internet. De feito, en Estedo funciona mal, incluso hai veciños que ahora teñen contratado a fibra e protestan de que funciona mal. Non sei... Vamos a ver, a xente que ten contratado a fibra son os con R. Por exemplo, eu sei de algunha xente que contratou con R. Queixouse. Eu que outra vez o 4G e volveu outra vez para R. Non sei, eu sei que hai Porque a 4G tamén sei que sobre todo a fin de semana colase sei que moitísimo que non poden decir. Entón eu tamén foi o que me din neste, entón é comparado, sei que ahora mesmo R comparado co 4G sei que vai ben. Ángel de Manciñeiras dixo, eu primeiro collín R por 15 días, dixo, non baixa porque tal, colleu outra vez 4G, pero iba a ter unha pataca e eu outra vez para R. Eu personalmente non teño queixa con R, pero sí que hai moita xente que a ten. Non sei, tamén pola zona de Pazos... Telefónica, si, Telefónica Movistar. Eu creo que me justo sei o que ten xa instalado con Movistar.
pero para baixo, pero o Juan Corral tamén quería conectar, e o meu primo que estaba abaixo tamén querían, e do momento non lle daban ainda acceso á fibra por ali abaixo, pero supoño que agora nestes días, porque tamén agora estes días o técnico, a persona de Telefónica que tiña que o instalador, digamos, estuvo vacacioso, falaban que empezaban agora a final de setembro empezaba outra vez, entón suponse que irá por aí a fazer as instalacións que teñen solicitadas. E na zona de Ramil que é imposible conectarse. Abaixo, Ramiro, onde está a zona da cooperativa, tamén vai ser Telefónica. Pero está previsto Sí, que se poña. vai Telefónica a poñer, vamos a ver, o resto, o que non pon R, que R está puxo a zona onde estaba, ese cacho do medio, o resto vai todo con Movistar, con Telefónica. Xa teñen máis ou menos, digamos, as liñas pasadas, o sea, o despliegue feito. Hai algún problema con algunha zona porque non deixan pasar o cable, non deixan acceso ás fincas, porque non queren algún tipo de contraprestación. Entón, pois hai algunha zona pode haber algún problema, pero depois a maior parte non vai haber problema como a zona mellor vai Telefónica sin problema, porque para aí non hai problema, pero vai haber problema para baixo. Parte da zona de Melleira xa é. Xa hai con R, non? Sí, toda a que fai como se chama, o camiño do Pico Saco. Sí, pero pois a zona outra, pero para outra zona, pero a zona onde está Porra, o sea, onde está esa zona vai ser Telefónica, non vai ser con R. No resto de parroquias do Concello. Vai no resto das parroquias vai chegar a todas as parroquias. Ahora mesmo no plan de despliegue que ten Telefónica agora para Boqueixón. Solamente non chegaría a Loureda. Hoxe puxeron un señor de Loureda, pero vamos, porque non hoxe un señor de Loureda puxo macado porque non lle chegaba ahora mesmo neste plan de despliegue ahora mesmo que hai ahora mesmo en marcha, que non chegaba a Loureda. Entón é un mapa, non? Si é un mapa de todo o Boqueixón onde está ahora mesmo R, ou digo, Telefónica, onde vai a meter o despliegue ahora mesmo hasta o que ten ahora mesmo en marcha. E onde estaba R poderon conectarse todos, porque hai un ano, cando se seguiran a línea do centro médico, non estou un pouco perdido da ubicación porque non sei, pero sei que pasaba do centro médico para arriba, e por exemplo a Aparicio non se puido conectar, Toño Lareu tampouco, o sea, non lle deixaban acceso a conectarse, non sei se ahora se pasaba por o centro. Non, o último sitio onde chega por aí, onde chega R, é o Pazo da Feira. E no para arriba é logo está a Telefónica. Pois Vai vir, Fora durante no tempo das eleccións, non para cando se metera Sí. un poquinho despois de sí, pero para arriba de R non meteu para arriba nada. Pero aí meteu Telefónica, e aí xa se pode conectar. Eu non sei, por onde a voz non chegou, non. Bueno. E estuvo José falando máis co tema de Telefónica, vai falar agora José. Bueno, é o primo, é o tema de internet. Fundamental, Sí. é máis nesta época, non? Bueno, pois eu, se me permite o señor alcalde, quixera facer unha intervención para pasar unha serie de cousas que se dixeron aquí, entre elas vou a falar tamén das telecomunicacións. Estuve aquí facendo anotacións, eu vou a tratar de ser moi breve porque creo, senón que digo o contrario Iván, creo que levamos demasiado tempo, demasiada xente neste espacio pechado ou semipichado. Bueno, en primeiro lugar quero agradecerlle a Xavier como grupo e tamén a nivel personal pois un pouco a súa boa disposición nos plenos e sobre todo o cambio de actitude, é dicir, non é o mismo o que se fala, o tono no que se fala aquí agora que no que se falaba fai un ano, e eu quero agradecercho, insisto, como grupo e personalmente. E despois, bueno, quero facer un repaso dunha serie de cuestións, repito, vou a tratar de ser moi breve porque Xavier utilizou aquí a palabra paralizado, que temos un concello paralizado. Entonces eu non vou a discutir se ti tes esa percepción ou non, é dicir, pode la ter ti e o mellor algunha xente máis tamén a pode ter, pero eu podo vos asegurar que este equipo de goberno e o conxunto de servicios administrativos e traballadores e operarios do concello pois non están para nada paralizados. Entonces vou a facer aquí unha breve exposición de cuestións que se están levando a cabo.
Sabedes que o Pexón se suspendeu en maio, bueno, suspendeuse por unha alegación que presentou ou que tuvo un recorrido hasta o Tribunal Supremo dunha multinacional, que tamén estamos involucrada con ela no despliegue das novas tecnoloxías e da fibra, pero tanto este Concello, bueno, o Concello como o equipo de goberno, pois desde o minuto cero empezaron a traballar no novo plan xeral, é dicir, nós non nos vamos a lamentar de que Telefónica presentara unha alegación, nos anulara o plan e nos vamos a quedar de brazos cruzados. Aos 15 días houve unha reunión coa directora xeral de urbanismo, na que estaba o secretario interventor, o alcalde e os responsables de urbanismo do Concello, e estáse xa traballando nun borrador de plan xeral. Estáse tamén ao mesmo tempo facendo unha modificación das normas subsidiarias para que poidan ser o máis operativas posibles, dado as limitacións que van a ter durante o tempo que nos leve presentar o novo plan xeral. Se ben é certo que vimos dunha situación na que houve un montón de retrasos na celebración de plenos, xuntas de goberno, etc., e añadido a todo eso, pois chegou a pandemia e o estado de alarma. Bueno, pois, como sabe Xavier, fai un mes estuvemos mirando os orzamentos. Para a semana vamos a convocar a Comisión Especial de Contas para aprobar a conta xeral. Seguidamente vais a aprobar o orzamento de 2020, que en canto teña pechado a Secretaría de Intervención se vos mandará. Bueno, a modo de broma... a modo... Non estamos... Xavier, a modo de broma, eu digo que vamos a ser o primeiro Concello de España que aprobemos nun mesmo pleno dous presupostos, o do 20 e o do 21. Con respecto ás novas tecnoloxías, bueno, como xa se explicou aquí, hai un despliegue de fibra que está facendo Telefónica coa subvención da Xunta de Galicia e non sei se con subvención do Goberno Central. Ese despliegue vai chegar á maioría das parroquias do Concello. O 13 de agosto rematou o plazo para que as operadoras se presentasen a un novo concurso para o despliegue de zonas no rural. Estamos á espera de que se resolva ese concurso e ver a que zonas do Concello se vai ampliar. E xa o temos falado tamén con Secretaría de Intervención, e xa falamos no seu día contigo, que a intención deste equipo de goberno é a aquelas zonas nas que non chegue o servicio de fibra óptica a través desta subvención para que o despliegue telefónico ou operador ao que lle axudiquen, a través do remanente de tesorería poder nos subvencionar ese despliegue para que chegue a maioría ou a totalidade do Concello o antes posible. É dicir, nos tempos que vivimos e nos tempos que nos esperan, as novas tecnoloxías para a educación, para a medicina e para un montón de cousas van a ser absolutamente necesarias. Para o traballo, por suposto. Con respecto aos problemas que decía Ángela que había ali en Ramil, eu teño coñecemento, non sei se é certo ou non, que a fibra DR tiña cortes, non sei se por cuestións técnicas, pero sí tamén por un sabotaxe de un veciño de Ramil, non sei se da zona de Boqueixón ou da zona de Vedra, que lle cortaba a fibra. Hasta onde eu sei, o que pasa que isto quero decir entre comillas porque non o podo asegurar, ali onde desplegou Telefónica, onde despliegue Telefónica a fibra, pódeselle contratar a calquera operador por ser Telefónica o operador mayoritario. Donde a contratou R, polo menos por un período de tempo, non sei cal, hai que contratarlla a R 2 anos, vale. Ti contrataches a R, tes que estar 2 anos con R, vale. Non sei. Ben, en canto esa línea R non lle vai a deixar a outro operador mentre non pase un tempo. Ben, vale. Acometeuse unha serie de inversións e de gastos no reforzo da limpieza do CPI da Escola Infantil Municipal, como xa dixo o alcalde, que van a supoñer un sobrecoste para o Concello de 20.000 euros. Realizáronse tres procesos selectivos para a contratación de distintos operarios, brigadas, PEL, que están facendo unha serie de traballos no exterior, de limpeza. Están os dous tratores do Concello coa limpieza viaria. Quero resaltar que realmente o Concello pode estar máis ou menos paralizado, pero hasta o propio Iván felicitou aquí en varias ocasións ao alcalde polo tema.
Está en proceso de contratación unha serie de obras do pós-2019 e seguidamente contrataránse as do pós-2020. Compráronse e repartíronse 4.000 mascarillas. Por fin se comprou a finca da depuradora de Sergude, 30.000 euros, e se firmou o convenio con Aguas de Galicia, 1.800.000 euros, dos cales 360.000 ten que aportalos o Concello. Entonces creo que este vai a ser unha obra pois, das máis grandes da historia de Boqueixón. Non sei se hai outra inversión de tal dimensión. Entonces, por suposto que respetamos as opinións de cada un, pero nós non podemos permitir que se pense que o Concello está paralizado. É dicir, os servicios administrativos, sobre todo os servicios de contratación do Concello, está aí o secretario interventor para corroboralo, están a tope de traballo, é dicir, non se fai máis contratación porque non temos capacidade neste momento. Temos unha persona de baixa, encargamos, tamén estamos elaborando as bases para facer un proceso selectivo para ter lista de agarda para poder cubrir estas baixas eventuales que vayan xurdindo. Creo que estamos facendo todos os esforzos que están nas nosas mans para que este Concello siga funcionando e, de feito, podolles asegurar que está funcionando. E se agora vostedes non o ven, en breve espacio de tempo, verán. Nada máis. Entón, pois, sí. Nada, simplemente que me chegaron unhas fotos da pista que dá acceso á casa de Lotes que era antes de Quinteiro, non sei se te das conta. Sí. Está feita un visto. Sí que é verdad que nos últimos días sí que limparon un pouco a erva, pero ahora coa chuvia con todo é prácticamente intransitable. Esa pista A de arriba. No, a pista que dá a casa de Lortes e de Quinteiro está metida no pos de 2019 e no 2020 e vaise asfaltar con cargo ao pos de 2019 a que vai desde a Iglesia hasta a Nacional 525 por ali por Agronovo, e cando se contrate, cando se licite, se axudique o pos de 2020, asfaltarase ese tramo tamén. Está moi mal. Sí, por eso se meteu no pos e por eso se vai asfaltar. Sí, pero non van ao mesmo tempo, Non, primeiro vai a ir a que vai a Nacional 525, a carretera vella, e despois a que vai a Nacional a que vai a esas dúas casas. E tamén se fixeron xestións con a empresa que fai o mantenimiento da Nacional 525 e ali en frente a onde vives ti, biches que se limpiou aquel espacio entre carreteras e vai a vir unha pala para limpiar toda aquela maleza que quedou, vais facer unha poda dos castaños que hai ali, temos as autorizacións pertinentes dos propietarios, vamos a tratar de que nos cedan aquelas fincas e vais a tratar de facer ali unha zona, non sei se de recreo ou de aparcamento. Primeiro vamos a decentala e despois decidiremos o que se fai ali. Non sería posible decentar un pouquinho esa pista para dar acceso ás casas, que está moi mal. Que pista? A que te estaba falando, a que dá acceso a estes... A de hora capaz de... Do asfaltado vai a tardar un tempo, ben hai un inverno. A de arriba vais a fazer agora, a outra... A que vai tardar un tempo, por A outra eso con... Bueno, é malo, trataremos de miralo, pero os plazos son os que son e as contratacións son as que son, é dicir, si nós con fondos propios nos poñemos a asfaltar esa pista, non poderíamos xustificar a subvención do POS. O mellor, non sei, unha pouca zahorra, non sei, algo para que este, polo menos pasarlo. Vale, pois trataremos de darlle un bacheo logo. Pola miña parte... Quen leva os mantementos dos desvíos da carretera vella, por exemplo? Levas o Concello, você é responsable do Concello? No, o que pasa concretamente ali naquela zona hai 2, 3, 4 propietarios particulares e unha finca que é de Fomento. No, pero digo a carretera vella, os desvíos da carretera de Ourense, tanto que hai no 26 como que hai en Mineirós, sí, como que hai en Ramil por outro lado, esa xestión leva o Concello ou leva o... Eu entendo que están cedidas ao Concello, que son pistas municipais. Porque No, tamén, bueno, os eso... accesos e sobre todo da Jandra ainda pasei outro día por ele, está bastante mal. Está metido tamén no fondo. Sí, pero
Había de no, SPS había de servicio. Sí, había de servicio. Había de servicio... A de Milleiros tamén está bastante machacada, sobre todo nos dous extremos. Sí, no, sobre todo lá onde se queda tú ves. Da casa de meus pais. Sí. Pero no outro tamén. O sea, nos extremos está moi machacada e de Rami creo que tamén. Enfrente da casa de teus pais. Frente. Ten aquí onde lado. Porque diante é Nacional 525. Bueno, donde das o... Sí, xa te entendo. E sobre todo desde que se dá ali o cambio de sentido machacouse moito porque é o xiro, non? E se xira algún camión, pois levanta as falas. E hai uns baches de caramba. Pero tamén nos hai abaixo, e o da Jandra xa sei que se vai a meter, non? Pero levo falando da Jandra 2 anos. E de internet 10, entenderedes que estou un pouco... Nós, co tema de internet, estamos en contacto coa empresa, é dicir, hai unha empresa, unha subcontrata de Telefónica que está pedindo as autorizacións para pasar a fibra porque o tendido, os postes, a línea telefónica de cobre que hai actualmente, non vai na súa totalidade por terreno público, vai por fincas privadas. Entonces estamos tratando de intermediar porque atópanse con dificultades. Hai, en Estedo concretamente, hai unha persona, unha familia que ten 3 postes na súa finca e non deixa pasar a fibra. Entonces estamos negociando con eles ou intermediando máis ben, porque é unha negociación entre Telefónica e esa familia. Bueno, pues, estamos lle pedindo... por un poste e hasta donde eu sei, estou falando de hai 2 meses, hasta donde eu sei non volveron a interesarse, por tanto sí, van lentos porque ante calquer dificultad ou ante calquer contratempo, como Telefónica ten centos de miles de metros de fibra para desplegar, vanse a outro lado e aí te quedas. Eso é a política de Telefónica. Nós, xa che digo, estamos intermediando, lóxicamente é un problema entre a Telefónica e a empresa, e estamos nos poñendo a disposición desa subcontrata de Telefónica para axudar en todo o que poidamos. É dicir, o noso máximo... Hai outras persoas que teñen a línea pola fachada da súa casa e queren aproveitar que ven a fibra para que lle saquen a línea da fachada da súa casa, hasta certo punto comprensible, pero todos esos son atrancos. Exacto. Si tes unha finca de 300 metros, non podes poñer un poste nunha esquina e outro poste noutra esquina. Senón os cables no medio chegados no chao. Entón, se tes unha finca desas, evidentemente tes unha... Pero aí hai unha. Non é 300 metros, pero son moitos metros. Ali no medio do Estedo. Frente á banca para lá abaixo. Claro, que é a única que hai, pero eso cantos postes ten esa finca ali por atrás? Ten 3, ten 4, debe ser 4, pero 2 deben estar máis ou menos nas esquinas e 2 no medio. Entón... Claro, e puxeronse postes que nada baixo na que me chamaron ali, puxeronse postes antes de facer a contratación parcelaria, por lo tanto, é un peso normal de que a xente queira aproveitar... É moveros un poquinho, joder, pero... Pero neste caso, joder, home... É entendible, non é entendible que non deixes pasar, pero é entendible que... Que queiras que... Pensei é o que debían negociar, pois mira, joder, pero move un pouquinho, porque aquí está hora moito, joder, pois podemos adecuar un pouquinho de distancia, por si o mío incluso compuñeron un poste máis, falle menos daño que 2 mal postos, pero se ti consideras que mereces outro tipo de contraprestacións, pois... Bueno, algo máis? Levantamos sesión? Levantamos a sesión?